A verdad que sí, aí estamos. Ben, antes de nada, pedirlle disculpas a todos os presentes polo retraso que levamos, isto era para as 8:30, son as 9 menos cuarto e o tempo de todos vostedes é moito máis importante que o meu tempo, polo tanto, pidolle disculpas, pero, bueno, foi un problema que tuve en última hora e por iso me retrasei un pouco. Hoxe vimos a falar aquí principalmente de dous ámbitos para que nos vayamos situando, entonces para que os presentes teñan claro da situación que vamos a falar. Primeiro, en primeiro lugar vamos a falar do núcleo rural de Ardia. Polo tanto, todos os veciños de Ardia, digamos que a charla de hoxe casi son dúas partes de charla, posiblemente sea unha charla un pouco máis extensa que as últimas que estuvemos dando, porque primeiro vamos a falar do núcleo rural de Ardia e despois vamos a falar das zonas de Xoán 23, Teniente Domínguez e toda a zona do que é a Graña. Esta segunda parte da charla leva consigo un plantexamento de documentos, de planos que sabemos que son uns dos problemas, entre comillas, problemas que temos que afrontar no Pexón porque son das poucas zonas do novo Pexón que estamos traballando donde se manteñen suets, é dicir, onde se manteñen bolsas de terreno a desenvolver, e isto é un pouco porque é o que arrastramos das normas subsidiarias do ano 96, aprobado no 97, e que xa están recollidas así. Polo tanto, si traemos cambios respecto á aprobación do ano 2014, pero quero dicir que hoxe vamos a presentar estes planos. E xa me adianto, na parte da Graña que ten que ver cos suets, seguramente a próxima semana vamos a facer unha charla xa cos propietarios directamente implicados, unha charla moito máis concreta, máis pechada e incluso cos técnicos para facer unha explicación, porque iso require unhas explicacións un pouco máis pormenorizadas. Así pois, en primeira parte vou falar do núcleo rural de Ardia, de como queda o núcleo rural de Ardia e das posibilidades que hai para o núcleo rural de Ardia. E despois, como digo, abordamos todo o que é desde a rotonda Xoán 23, Teniente Domínguez hasta o ponte, e todo o que vai ser a Graña, casi conectando coas Bouzas. Digamos que vamos a falar de toda esa parte. Ben, como lles decía, estamos falando de núcleos rurales. Hoxe nos toca a Ardia e a verdad que xa vimos as últimas semanas falando de todos os demais núcleos rurales do Grove. Esta charla aquí creo que é a cuarta vez desde o ano 2015, se non me equivoco, debe ser a cuarta vez que estamos aquí en Ardia falando destas zonas, deste ámbito. Ardia non, A última que se falou aquí de Ardia non se falou nada. Convocouse dos veciños, pero de Ardia non se falou nada, así que se anula. Bueno, pois eso anula. O que quero falar é da zona de Teniente Domínguez, Xoán 23, a Graña e Ardia. Vale. Ahora vamos a falar do núcleo rural de Ardia, pero xa falamos unha vez do núcleo rural de Ardia e eu creo que falamos incluso dúas. É igual. Van unhas cuantas, polo menos, aquí en Ardia. De Ardia non, Vale, home, tranquilidade. Non, pero estamos tranquilos. Estamos todos tranquilos, pero o que sí que lle pido é que ainda non puxen a primeira diapositiva e xa empezamos así, entonces, que a mí me dá igual que teño toda a noite e todo o día. Pero, o que lles pido, que me intenten escuchar, que me permitan a explicación dos planos que veño a explicar, e unha vez que remate, falan de todas as críticas que queran trasladarme, que queran trasladarnos e que queran plantearse aquí, de todas as críticas, de todas as cuestións e de todos os plantexamentos. O que lles quero dicir é que desde a última charla que vimos a falar aquí de Ardia, a última que tuvemos a falar de Ardia, o núcleo rural, hubo cambios importantes a nivel galego. E esos cambios importantes a nivel galego é que no ano 2016, en febreiro, aprobouse unha lei do suelo nova e, ademais, en novembro de 2016 aprobouse o reglamento da lei do suelo. E iso é un documento que marca a nova lei do suelo de Galicia que cambia algunhas cuestións respecto aos núcleos rurales. Concretamente, creo que en Ardia non é
realmente onde hai moito cambio respecto ao que presentamos da primeira vez, pero é necesario facer algunhas precisións e explicacións sobre o núcleo rural en este ámbito. Polo tanto, como ben saben, nós levamos xa desde o ano 2015 traballando en axeitar o documento do Pexón ás propostas que os veciños nos foron trasladando a través das súas alegacións. Vimos ademais trasladando o documento en base a esta nova normativa que aquí existe. Volvo a insistir que aquí temos moito sitio vacío e creo que tamén se ve. Ben, entonces, cuestións importantes a ter en conta. En base aos criterios que establece a normativa e en base aos criterios que desde o ano 2015 vimos aplicando pos núcleos rurais, temos que ter un porcentaxe mínimo de edificacións para ter a delimitación do que é o núcleo rural. Ademais, como novedades tamén temos, nas normas subsidiarias hai o que se chamaba área de tolerancia do núcleo rural, que permitía construir en esas zonas. Eso ahora xa desaparece. Eso tamén nos obliga a delimitar uns novos núcleos rurais. E despois hai unha novedade moi importante, moi importante, que marca a lei do suelo, que vou explicar despois máis en detalle, máis detidamente, que é un artículo da lei do suelo do 2016 que establece que toda construcción feita antes do ano 1975, que non sei legal, toda construcción antes do 1975 vai a poder construir independientemente do tipo de suelo donde esté. E iso, cando digo independientemente do tipo de suelo que esté, estamos a falar de suelo rural ou de suelo rústico. É dicir, incluso pode estar fora do núcleo rural, pero se hai unha demostración de que aí hai unha construcción anterior a 1975, vai se poder construir. Pero isto vamos a ver máis en detalle despois. Polo tanto, como lle decía, hai unha lei, un regulamento do ano 2016, eso afecta as normas subsidiarias, afecta a delimitación que nas normas subsidiarias temos dos núcleos rurales, que é realmente os núcleos rurales que estamos traballando, os que xa estaban recollidos nas normas, son os mesmos núcleos rurales que ahora mesmo temos no Pexón. A partir de aí, polo tanto, como decía, marcamos novas delimitacións. En algunhas zonas de San Vicente, Pereiriña, Outeiro, así ocorreu, e agora vamos a ver o de Arria. Como ben saben, xa vimos falando desde o ano 2015, aquí hai unha proposta común para todos os veciños, independientemente do núcleo rural de onde estemos. O anterior Pexón marcaba diferentes parcelas mínimas dependendo dos diferentes núcleos rurales. Ahora tratamos a todos os núcleos rurales igual. Polo tanto, en principio, para poder construir no núcleo rural temos que ter unha parcela mínima de 600 metros cuadrados. Parcela mínima de 600 metros cuadrados. Digo en principio porque é certo que hai excepcionalidades, pero hoxe vimos a falar en termos xerais. Polo tanto, parcelas mínimas de 600 metros cuadrados. Ben, ademais de ter esa parcela mínima de 600 metros cuadrados, lóxicamente esa parcela ten que estar dentro do núcleo rural. Ten que estar dentro da delimitación do núcleo rural que agora vamos a marcar. Ademais, como xa vimos falando durante estes últimos tempos e últimas charlas, esa parcela que eu teño dentro do núcleo rural e que ten que ter 600 metros cuadrados, ten que dar a un fronte de vial público. Ten que dar a un vial público. E, polo tanto, a partir de aí, podo pensar que teño unha parcela edificable. Ademais deso, ten que cumprir unha serie de requisitos. Teño que ter a posibilidade de levar agua, ter abastecemento de agua, ter a posibilidade de saneamento ou levar o saneamento, e ter, ademais, enerxía. Esas son condicións que nos marcan as necesidades para poder edificar. Ben, ademais deso, temos ahora mismo
un 30% da parcela edificable, é dicir, dos 600 metros cuadrados poderíamos edificar 180, aínda que os últimos cálculos que están facendo os técnicos, porque, como ben saben, é un documento que estamos traballando e estamos a piques de pechar, a piques de rematar no seu traballo, os últimos cálculos que a semana pasada nos trasladaban os técnicos, é moi posible, casi totalmente certo, que este porcentaxe vai aumentar e posiblemente, en vez do 30%, cheguemos ao 40% de edificabilidade. Pero a día de hoxe estamos trasladando e traballando por o límite máis baixo que temos. Os seguros son o 30%, seguramente chegaremos ao 40%. Por lo tanto, eso sería que dunha parcela de 600 metros cuadrados podería edificar hasta 240 metros. Como ben saben, no núcleo rural só se pode construir planta baixa e piso. Planta baixa e piso. Non se pode construir máis. A decisión é ese 30%, eu podo repartilo en planta baixa e piso, eu podo repartilo en unha sola planta. Pero iso é o que me vai a dar. E como dicía antes, teño que ter fronte de fachada. Durante moitas das charlas que fixemos en moitos núcleos rurais, unha das preguntas que sempre nos trasladaban era o fronte de fachada, canto é o mínimo de fronte de fachada que temos que ter para poder edificar? Bueno, como vos galegos que somos, a resposta é depende. E voume intentar explicar. Vai a depender por qué? Porque se imaginamos que isto é unha parcela que eu teño no núcleo rural e que ten os 600 metros e que dá a vial público e que teño todos os servizos e eu quero pegar a casa aquí diante na alineación que xa me dá o vial, teño que ter claro unha cousa: a normativa marca que temos que recuar, que temos que retranquear 3 metros de cada lado. Polo tanto, 3 metros máis 3 metros xa necesitaríamos 6 metros, ¿sí? Ademais, para establecer aquí unha vivenda, a normativa galega de habitabilidade, que son as normas que especifican cales son os criterios que ten que cumprir unha vivenda para poder ser habitable, marcan como mínimo unha fachada de 6 metros. Porque establecen que como mínimo debería ter 2 habitacións, ou polo menos un espacio que cumpra 3 e pico, 2 e pico, 6 metros. Polo tanto, podemos pensar que unha parcela que me dá a un vieiro, teño que retranquear, eso sí, 5 metros o eixo do camiño. Retranquear 5 metros o eixo do camiño para deixar o espacio do vieiro. Teño que ter 3 metros a cada lado de retranqueo, son 6 metros, mais os 6 metros de fachada mínima estaríamos sumando 12 metros. Pero o requentreo é para que abra ventanas, para que abra ventanas. Por favor, como digo sempre, por favor, todas as preguntas ao final, porque se nos empezamos a interrumpir non acabamos. Entonces, todo o que ahora queran preguntar, por favor, anótenlo e ao acabar contesto a todo o que sea posible. Polo tanto, é obligatorio isto en principio. Ahora ben, podemos ter un dereito de arrime, certo? Podemos ter un dereito de arrime. Entonces, se eu teño un dereito de arrime, por un lado xa non teño que cumprir eses 3 metros. Eso sí, teño que marcar os 6 metros, teño que marcar os 6 metros de fachada mínima. E, do outro lado, teria que guardar os 3 metros dependendo do tipo de parcela, por iso digo que depende un pouco do tipo de parcela que eu teña, pois aí necesitaría 9 metros de fachada, 6 da casa, máis o dereito de arrime, máis os 3 metros, estaríamos falando dese ámbito, sí? Eso, digamos, nunha parcela normal que nos dera a un vieiro e que tuveramos todos os servizos. Por lo tanto, aí estaríamos falando deso. Pero é certo que hai outro tipo de parcelas. No rural, eu teño unha parcela que me dá aquí a un vieiro, pero teño a posibilidade de ubicar a casa no medio da parcela ou na parte de atrás. A partir de aí, cantos metros teño que ter de fachada aquí na entrada para poder edificar? Pois é unha cuestión que ahora mesmo se está analizando cos técnicos, que se está consultando tamén coa Xunta de Galicia,
non está establecido, pero lóxicamente ten que haber uns metros mínimos, como mínimo, lóxicamente todos vamos a querer meter un coche na nosa finca, se temos un garaxe ou se temos a finca para meter un coche, polo tanto, un mínimo de ancho vamos a ter que ter. Polo tanto, por iso os digo que en condicións normales, se temos unha parcela que dá un vial e temos que cumprir unha serie de requisitos, pois necesitamos un mínimo de fachada que pode andar polos 9 metros. Ahora ben, se eu teño unha parcela en forma de cuña que diante é o que me dá o vieiro e a parte de atrás é máis ancha e podo ubicar a miña vivenda na parte de atrás, bueno, pois vou aquí a necesitar un mínimo que lóxicamente vai a ser menor dos 9 metros. Non se vai exigir aquí os 9 metros porque ubico a miña casa na parte de atrás. Polo tanto, iso vai a depender un pouco de esta parte de aquí, que sempre vai ser menor de 9 metros e seguramente de 7, e xa veremos en canto queda definitivamente. Eso se verá cando se redacten as ordenanzas que están ahora mismo tamén con elo, e cando teñamos redactadas as ordenanzas, pois tamén as faremos públicas e viremos a explicalas. Entonces, en principio, isto é o que se podería establecer. Así, pois, estamos vendo que temos 600 metros de parcela, en principio 30, aínda que estamos, como digo, valorando chegar ao 40%, os cálculos que necesitamos para cumprir coa lei creo que sí nos van a permitir chegar ao 40%, o fronte de fachada o que acabo de explicar, e, como ben saben, iso xa está establecido a día de hoxe, hai que deixar 5 metros do eixo do camiño para poder edificar. Sempre, como ben saben, hai zonas, e aquí en Ardia hai algunha, donde hai muros centenarios, donde a propia lei de patrimonio e hai outras leis que entran tamén en xogo, recollen que hai que facer conservación deses muros. Polo tanto, en eses casos excepcionales donde temos muros centenarios, donde a lei de patrimonio di que hai que conservalos, en esos casos, lóxicamente xa non habrá que cumplir os 5 metros do eixo do camino. Aí haberá que cumplir o que patrimonio ou outras administracións nos establezcan e nos obliguen. De feito, ahora mismo hai bastante controversia entre, claro, manter os núcleos rurales e manter os muros centenarios, pero existe a controversia de que hoxe en día necesitamos meter unha ambulancia, necesitamos meter un coche de emerxencias ou de bombeiros, e moitas veces é casi imposible pola estreitez que teñen os vieiros e os camiños, non? En todo caso, polo tanto, en termos xerais, 5 metros do eixo do camiño, e nasqueles casos excepcionales onde hai muros, ou onde hai catálogo de patrimonio, ou onde patrimonio informa, aí, lóxicamente, témonos que suxeitar ao que nos diga patrimonio, que é un pouco o que nos establece eses criterios. Ben, como ben dicía, hoxe vimos a falar do núcleo rural de Ardia, e agora xa pasamos a ver planos. Esa explicación que acabo de facer técnica, e a partir de aí, mientras tomo un grolo de agua, poden tomar asiento. Podes estar aí, non? Sí, séntese aquí. Aquí non vou querer sentarse aquí. Ben, entonces, a proposta que había na aprobación inicial do 2014, a proposta que había no ano 2014, o pexón aprobado inicialmente, o cual agora estamos axeitando en base, cambiando en base ás alegacións, en base aos informes da Xunta e en base á nova lei do solo do ano 2016, era este para a Ardia. Para que nos ubiquemos. Os planos entre o 2014 e o que presentamos hoxe de 2018 non coinciden na súa orientación, pero nos vamos a situar. En todo caso, se é necesario, volvemos a repetir planos e os vemos máis en detalle. Esta sería a rotonda que vai Teniente Domínguez e Xoán 23, e este xa é a salida do Grove, Ardia e saída fora. Polo tanto, esta é a rotonda, para que nos ubiquemos. Este é o colexio onde nos atopamos agora, Valle Inclán, e polo tanto este plano está, digamos, salida ao Grove. Ben, como ben establecía, como ben poden recordar, o núcleo rural de Ardia, en aquel momento, establecía unha zona, suelo de núcleo rural tradicional, histórico tradicional, e suelo de núcleo común. Aínda que nos planos que vamos a ver de 2018 tamén hai estes colores,
Eso antes, no 2014, marcaba unha diferencia de edificabilidade entre un tipo de suelo e outro. Aquí se podía construir con menos parcela e aquí necesitábamos máis parcela. Como tomamos a decisión de que todo núcleo rural vai a construir coa mesma parcela, dá igual que este aquí que aquí. A efectos de parcela mínima. Dá exactamente igual. Por lo tanto, o tratamento vai ser igual para todos. 600 metros cuadrados de parcela mínima. Por lo tanto, en ese sentido, é un cambio respecto ao 2014. E outro cambio era este peón que había aquí ubicado, que a gran maioría dos propietarios nos comentaban que non estaban de acordo con ele. Isto, como ben recordan, era un peón e este era outro peón. Os peóns que había no núcleo rural de Ardea. Isto era o que se propoñía. Agora lles vou poñer o plano xeral de Ardea e despois vámoslo a ver moito máis en detalle. Por lo tanto, a día de hoxe, o borrador xa de ano 2018, cambia un pouco a ubicación, pero vamos a verlo máis en detalle. Esta sería a rotonda, este é o colexio de Ardea, e esta é a salida de Ardea, dirección Lanzada. Por lo tanto, para que nos ubiquemos. Aquí estaría a rotonda, esta é a rotonda de aquí do colexio e este é o colexio. Por lo tanto, esta é a carretera principal e isto que queda delimitado entre as líneas vermellas e as líneas azuis é a delimitación do núcleo de Ardea. ¿Sí? Ben, como digo, en todo este ámbito 600 metros, da igual que estemos aquí ou que esteñamos aquí, iso é o mismo, e, como poden ver, aquí era onde se ubicaba aquel peón e quedou fora, e aquí era onde se ubicaba o outro e quedou fora a petición dos propios propietarios. Agora vamos a ver isto máis en detalle, vamos a verlo por planos. O que sí quero trasladar, que é unha cuestión que nos teñen comentado moito, sobre toda a parte que vai hacia a ría, é que aquí esta delimitación destas líneas ven feita por o deslinde de costas. O deslinde de costas. Polo tanto, o pexón só pode traballar e só pode ordenar do linde para arriba. Non pode ordenar ámbitos que non son de nosa competencia. Polo tanto, todas estas líneas que quedan aquí hacia abaixo, esta é a línea de costas, hai que deixar a servidumbre e a protección de 100 metros e, polo tanto, iso nos delimita donde podemos establecer e donde non. Iso non é un criterio do pexón. Iso nos ven imposto por costas e incluso pola Red Natura, que aquí tamén afecta. Así pois, digamos que en estes ámbitos de aquí como poden ver está pegado á carretera, é obligado, por qué? Porque é o que nos traslada costas, e iso temos que cumplir. Digamos que dentro desta franxa non se pode edificar, non se pode edificar. Iso é dominio público marítimo terrestre, iso é costas. Ben, a partir de aí, como poden ver, este é o ámbito, e agora vamos a verlo, e se é necesario incluso o ampliamos máis. Este sería... Volve a cambiar un pouco a orientación, explico. Estamos na rotonda Teniente Domínguez Xoamite 3, para que nos situemos. Este é o colexio, esta é a rotonda do colexio, e este, digamos, é o primer tramo de Ardea, ¿sí? Aquí está a Escola Vella, exactamente. Por aquí, isto era onde estaba o peón antes que borramos. E hai unha novedade respecto ao anterior que vou explicar despois. No 2014, no ano 2014, en este ámbito de aquí, en esta zona de aquí, se establecía un suelo industrial. Ahora en parte tamén, pero as normas subsidiarias marcan que o núcleo rural de Ardea remata aquí e temos que seguir conservando isto. Por lo tanto, en este ámbito, como ven, esta é a calle que chega hasta Valle Inclán, a rotonda, este é o colexio,
e esta rotonda de Xoán 23 Teniente Domínguez. Bueno, pois isto é unha novedade, porque antes o núcleo rural remataba mismo na carretera, remataba aquí, e o poden ver aquí, miren, como poden ver, non ve? Esta é a rotonda e aquí quedaba fora o núcleo rural e se recollía por aquí. Ai, José. E agora se incorpora isto. Polo tanto, estas parcelas van a ter tratamento de núcleo rural. De feito, estas parcelas, a día de hoxe, estas parcelas se pode construir e se pode pedir licencia. Entonces, esa é unha das novedades neste ámbito. Se o consideran, a ver se son capaz de ampliar un pouquinho máis e o podemos ver mellor. Vou ir por partes, así se ve un pouco mellor. Sí? Imagínome que vostedes se sitúan moito mellor que a min neste ámbito. Ben, entonces, este é o ámbito, e agora vou mover un pouco para ver outro trozo, sí? Me disculpan, é que teño que acercarme aquí a ordenador, se non podo, e isto, digamos, sería a outra parte. Sí? Sitúense sempre esta rotonda, este é o Colexio de Ardia e esta é a dirección salida. Este é o Camiño Vello, esta é a antigua escola e, polo tanto, estamos aí ubicados. Ben, seguimos vendo planos. Se é necesario, despois, ao rematar, volvemos a revisalos, que para iso estamos, sí? Ben, entonces, este era o primer plano, este é o segundo, digamos, o que enlaza, o que queda polo medio, o que enlaza entre a parte da rotonda e o Colexio de Ardia, salida de Ardia. Polo tanto, para que nos ubiquemos, aquí ahora é onde está o semáforo e continuamos por aquí. Vouno a ampliar e xa digo que aquí se dá. Aquí dá igual que estemos aquí, a parcela mínima é a mesma, insisto, mesma, 600 metros. Ahora ben, como dicía antes, que aquí en Ardia sí que se suele dar. É obligatorio ter sempre 600 metros cuadrados para edificar? Non, hai excepcionalidades. Unha delas é que se eu estou metido nunha parcela que teño 400 metros e ao meu alrededor xa está todo edificado e non teño capacidade de conseguir máis terreno, sí? Podo pedir unha excepcionalidade. Entonces podería facer unha vivienda con 400 metros, pero teño que xustificar que non podo conseguir máis metros porque teño todo edificado ao meu alrededor e, polo tanto, non hai forma de conseguir máis terreno. Entonces aí se dan excepcionalidades e podería construir con menos de 600 metros. Pero eso xa estaba. Sí, ao final, eso xa estaba, claro que estaba, pero quero explicarlo. Eso xa estaba. Ahora ben, hai outra novedade moi importante. Hai outra novedade moi importante, que é a que falaba antes e despois vou volver a explicar. Seguramente en Ardia hai moitas edificacións que son anteriores ao ano 1975, verdad? Seguro. Bueno, pois esas edificacións de antes de 1975 van a poder construir incluso sin cumplir a parcela mínima. Incluso sin parcela mínima. Van a poder construir o que lles dé a gana. Pero iso vou explicar despois e vamos a ver o artículo onde se recolle na Lei do Suelo. Ben, vamos a ampliar estes planos para que podan ver un pouco mellor. Este sería, digamos, o primer tramo, ¿sí? Este sería o primer tramo. Disculpad, pero... Este é o primer tramo e agora avanzamos máis en detalle para ver o seguinte. Que sería... A ver, aí. Para que podan ver ese ámbito.
como lles decía, isto de aquí, por qué? Porque isto é a delimitación que nos marca o deslinde de costas. E incluso a raya verde, incluso zonas de protección medioambiental e renatura. Por lo tanto, entre esta línea e esta, aí é donde non podemos meter pexón e non se pode ordenar, porque non se pode edificar en ese ámbito. Ben, e continuo co terceiro plano, continuamos co terceiro plano, que sería este, que xa é a parte final, digamos, para que nos ubiquemos. Isto debe ser a gasolinera, ¿sí? Isto é a gasolinera, por tanto, remata aí o núcleo rural de Ardea e esta é a que está enfrente, remata aí tamén. Esta, como é moi pequena, vou ampliar e así xa se ve de golpe un solo pantallazo. Aí está, ¿sí? Digamos que este é o último tramo donde remata o núcleo rural de Ardea. Aquí estarían as dúas estacións de servicio, como poden ver, e, por tanto, aí rematan. Quedarían delimitadas por estes ámbitos de aquí. ¿Sí? Ben, esta é a delimitación que temos no núcleo rural de Ardea, que, sinceramente, fora de peóns e da cuestión aquela que falábamos do suelo que ahora explicamos, queda máis ou menos como xa estaba, incluso prácticamente un pouco máis que nas normas subsidiarias. Aí estamos en ese ámbito. Así pois, quería ahora enseñarles o de antes, é dicir, permítame aquí unha explicación. O que vimos antes, había a rotonda de Ardea, a baixada ao colexio coa rotonda, isto delimita o núcleo rural, polo tanto esta zona vai quedar dentro do núcleo rural. E agora vamos a ver outros planos. Aí vai haber un suelo terciario, o suelo terciario que é un suelo que vai a permitir o desenvolvemento de talleres, de comercios, de naves, de supermercados, de actividades destas características, e que vai a recoller todo este ámbito. E como ven, vai a chegar hasta aquí, pero que este trozo de aquí vai a quedar fora. Por qué? Porque este trozo pertenece ao núcleo rural de Ardea, non é suelo urbano. Por lo tanto, tuvémoslo que separar. Entonces, este suelo, isto vamos a ver agora en outro plano, pero era unha explicación que tamén quería darles, porque é unha diferencia, porque antes, este suelo, que non era sí, tamén terciario, chegaba hasta aquí, chegaba hasta o límite da carretera. Por lo tanto, isto tamén estaba incluído neste suelo. A día de hoxe non. A día de hoxe, este suelo queda delimitado que coincide con isto. Era unha explicación que lles quería dar, non? Ben, entón, hai unha serie de cuestións e de dudas que nos veñen trasladando en moitas das charlas do núcleo rural. E unha das cuestións é edificacións tradicionales, que iso é unha novedad, como lles dicía antes, situación das fincas, que pode habelas, que ahora mismo poden edificar coas normas subsidiarias e ahora acaban de comprobar que quedan fora. Que pasa con esas parcelas que hoxe podo construir e que no pexón mas deixades fora? Vamos a falar delas tamén e despois vamos a falar dunha figura que é o PERI, o que antes lle chamábamos peón e ahora lle chamamos PERI, que iso é outro dos cambios que hai tamén. Ben, primer punto, como lles decía, iso poden consultalo con calquer abogado, con calquer asesor xurídico, experto en urbanismo. É lei do suelo. Non pude traer en galego, pero, bueno, témola igual, vale. Lei 2/2016 de 10 de febreiro da Lei do Solo de Galicia. Artigo 40. Artigo 40. Edificacións tradicionais. As edificacións tradicionais existentes en calquer categoría de suelo, ou de suelo de núcleo, ou de suelo rústico, poderán ser destinadas a usos residenciales, terciarios, productivos, turísticos, artesanales, pequenos talleres ou equipamentos. Isto é moi importante. Moi importante. E agora seguimos. Teñen que pedir un título habilitante municipal, teñen que pedir a licencia, e sin necesidade de cumplir os parámetros urbanísticos. Sin necesidade de cumplir os parámetros, é dicir, sin necesidade de cumplir parcela mínima,
e sin necesidade de cumprir outras cuestións, sin necesidade de cumprir os parámetros urbanísticos de aplicación, salvo o límite de altura, eso sí, e o límite de altura no rural son 7 metros, se permitirá su rehabilitación y reconstrucción y, por razones justificadas, su ampliación en volumen, incluso de forma independiente. É dicir, imaginemos que eu teño un jalpón, que, e agora vou explicar que ten que ocurrir. Teño un jalpón. Bueno, pois teño unha parcela e en outro sitio da parcela podes construir unha construcción que sexa o 50% do que teño. É dicir, eu podo ter un jalpón e pegarlle ali os metros que teño do galpón o 50% máis, ou incluso facelo de xeito independiente, sin superar o 50% do volumen originario da edificación tradicional. Ben, a efectos do previsto en este artigo, se considerarán edificaciones tradicionales aquelas existentes con anterioridade á entrada en vigor da Lei 1975 do 2 de maio, que era o que lles decía antes. Por eso, toda construcción, non fala de casa, toda construcción, nave, jalpón ou casa, vivenda, que seña construída antes do ano 1975, poderá construir independientemente do tipo de suelo que este, tanto se está no núcleo como se está en suelo rústico. E isto é unha novedade importantísima da Lei do Suelo do ano 2016, porque isto permite construir en parcelas donde se justifique que hai unha construcción feita antes do ano 75. E isto lle dá unha ventaxa moi grande a esas persoas ou eses propietarios que podan demostrar que teñen esas construccións feitas antes. Por que máis? É que poden pedir licencia mañán, porque non necesitan estar xa dentro nin do núcleo nin fora. Poden ir mañán a pedir licencia. E iso é unha novedade moi importante. Por iso quería explicarla moi detidamente, porque iso suele ocurrir moito no rural, nos núcleos rurales. Artigo 40, Lei do Solo. E en todo caso, consúlteno con calquer asesor urbanístico que yo explicará. Ben, a partir de aí, se estamos nunha situación onde eu agora podo construir, pero se aprobamos o pexón, deixo de estar dentro do núcleo, que fago? Pois unha de dúas. Ou pido licencia para manter o meu dereito, ou vou perder ese dereito. E aquí tampouco podemos mentirnos. É dicir, se eu agora podo construir e por calquer razón quedo fora do núcleo, a día de hoxe o que está en vigor hoxe son as normas subsidiarias. Polo tanto, se hoxe podo construir, teño que pedir unha licencia. Xa sei que non é a mellor solución, e moitos de vostedes me dirán, carai, pero iso significa facer un proxecto e gastar cartos. Pois sí, pero o que lle vai a permitir é que o tendo a licencia, o tendo licencia de obra, eu aguanto o meu dereito a construir. Se despois se aproba o pexón e a miña parcela queda fora, se eu teño licencia antes de que se aprobe o pexón, manteño esa licencia. Porque, ademais, coa nova lei, ademais, antes saben que eu pedía licencia, tiña uns meses para iniciar a obra e tiña uns meses para rematar a obra. Coa nova lei podemos pedir prórrogas. Polo tanto, eu podo pedir a licencia e agora, bueno, teño cartos para facer o proxecto e pedir a licencia, pero non teño cartos para facer a obra. Pido a licencia, polo tanto, teño o meu dereito para construir e non podo construir, pois lle pido unha prórroga ao Concello. Olle, pido unha prórroga de 1 ano ou de 2 anos para poder construir. E son varias prórrogas que se poden solicitar. Polo tanto, eso é unha posibilidade a día de hoxe. Sí? Eso é unha posibilidade a día de hoxe. E despois, outra posibilidade é un PERI. E agora vamos a explicar. Un PERI, é dicir, pensemos que aquí pode haber varios propietarios que dentro do núcleo rural de Ardea quedan fora. E teñen parcelas que conxuntamente reúnen un número de metros. Bueno, pois o que podían propoñer era poñerse nun PERI. Isto só se fai a petición da maioría dos propietarios. Petición da maioría dos propietarios. Nós non poñemos PERIs, non poñemos peóns.
Como ben poderon ver, en Ardia non hai ningún. Os sacamos. Polo tanto, se hai un grupo de propietarios que entenden que teñen unhas parcelas que poden cumprir os requisitos e as queren meter para poder urbanizar, poden solicitar un PERI. Iso é interesante porque ese PERI non vai a computar por núcleo rural, polo tanto poden o pedir. Ten que estar, eso sí, non pode ser un PERI aillado no monte, ten que ser un PERI pegado a un núcleo rural. Falo de Ardia, como falo de Estoño, como falo de Campos, como falo de Reboredo ou de calquera outro núcleo rural. Se pode solicitar ese PERI, a condición que a maioría dos propietarios o pidan. Que a maioría o pidan. Iso sí, estar nun PERI significa costes. É dicir, eu posiblemente perda o 35% da miña parcela, ou 40%, porque estar dentro dun PERI, ao fin e ao cabo, é un desarrollo. É dicir, teño que ceder para viales, teño que ceder para aceras, teño que ceder o 10% para o concello, sí? Polo tanto, perdo un terreno. Ahora ben, o PERI o que permite é establecer unha ordenanza propia de construcción. Polo tanto, se nós temos unha bolsa de terreno e queremos desenvolver aí un PERI, o sacamos adiante e, despois de facer todas as cesións que temos que facer para viales, e para reparcelar, e para compensar, e para darlle o 10% ao concello, as parcelas resultantes poden ser menores de 600 metros e, polo tanto, o mellor podemos edificar con parcelas de 350 ou 400 metros. Por que? Porque nós temos unha bolsa de terreno e como teño que perder en torno a un 35-40%, se me compensa non exixindo os 600 metros. Por tanto, o PERI é un instrumento que ordena propiamente ese suelo determinado. E non necesitamos eses metros, ¿sí? E estos son, digamos, as cuestións que a día de hoxe no núcleo rural podemos levar adiante. Edificacións tradicionales antes do ano 75, importantísimo. Se ahora estou nas normas e podo construir, só me queda pedir licencia se quedo fora, e se non, outra sería xuntarme con outros e propoñer un PERI. Eso se pode propoñer en calquer momento, esta sería unha boa ocasión, non computa dentro do núcleo, polo tanto, é un instrumento, digamos, aparte, un sistema aparte. Ben, entonces, a partir de aí, como decía, rematamos a parte do núcleo rural e empezamos xa coa parte do suelo urbano que é Xoán 23, Teniente Domínguez e a Graña, sí? Non era mellor... Se queredes parar aquí e preguntamos do núcleo rural e despois viramos o outro, sin problema. E máis, aproveito a ocasión, como agora vamos a falar de Xoán 23, Teniente Domínguez e a Graña, todos aqueles que solamente viñeron para o núcleo rural de Ardia poden marchar se o queren, porque non volvemos a falar do núcleo de Ardia. Entonces, agora, se teñen preguntas respecto ao que acabamos de falar do núcleo rural, é o momento, e así despois xa falamos do urbano. Hai algunha calle marcada no proxecto ese do núcleo rural en Ardia? Algún nova ou así? Ou é existente? Todas son existentes, e máis, o que estamos seguindo é os viales que están recollidos en catastro. En outras zonas hubo problemas, en outras zonas hubo propietarios que nos dixeron que había errores e se corrixiron. Polo tanto, se detectan errores, porque, por exemplo, no núcleo rural de Meloxo, un propietario dixo que se lle estaba metendo como vial público unha parcela que era propia. Truxo o documento a oficina técnica, presentou o catastro e se corrixeu. Polo tanto, non estamos establecendo ningún vial novo, todo o que se desenvolve no ámbito de Ardia é en base aos vieiros xa establecidos. Eso sí, se algún vieiro ven que pode estar, eu creo que non, pero pode ser, que non é realmente vieiro, ou algún vieiro que pode ser público e non está aquí recollido, tamén se pode trasladar. Porque xa lles digo, nós estamos usando o parcelario catastral. E sabemos, somos conscientes que o problema que é que o catastro non está sempre a última. Entonces, pero non nos queda outra. Nós seguimos o parcelario catastral e estamos recollendo os viales, os camiños públicos que o catastro ten reconocido como tales. Ou que xa estaban recollidos nas normas subsidiarias, claro.
Que significan os colores da certificación? Ahora mismo, nada. Antes sí. Antes significaban, se suponía que estos eran edificacións tradicionais e estas non. A día de hoxe, todo é exactamente igual porque todo ten o mesmo tratamento de 600 metros de parcela mínima. Por lo tanto, podían ter todos o mesmo color. Podían ter todo o mesmo color. Podo che facer unha pregunta? Sí, alto, por favor. Para Alto, sí, mira. Aí onde teño a miña casa, o catastro pasouse. Xa anduven a voltas, pero vexo que tendes aí igual no plano. E aí no final, aí, Sí, esa aquí. aí. Si podes poñelo máis grande no Sí, sí, último, vou no víase último mellor. plano. Aquí. Sí, pero víase... Sí, eso... A miña non chega lá ao final, onde está o azul. E no catastro me métema. E máis non chega ao camiño. A miña acaba en pico. Pois entonces, Aí hai outros terrenos. pediríalle, se pode ser, E xa anduven e xa... xa presentou no Concello. Xa me mirou Alfonso e xa fun ao catastro e xa viñeron aí. E que eu vexo que está igual. Pois tomamos nota, porque xa lles digo que temos que estar revisando estas cuestións do catastro. En algúns zonas en Meloxo, en Estoño, nos ocorreu, pois aquí tomamos nota e o facemos igual. Que hai outros terrenos Sí, sí. que dan ao camiño. E que que están non dá, diferentes. O sea, que hai máis parcelas que Eso, este. eso. Vale, de acordo. Os límites do núcleo rural son os mesmos que había? Non sendo ese cuchillo de aí? Pois creo que non. Este era o límite que había antes, que isto recollía a gasolinera, aquí chegaba hasta aquí ampliaba isto de aquí, ahora se recorta por aquí. Esta parte de aquí creo que é exactamente igual, esta parte de aquí creo que é exactamente igual, isto de aquí queda fora, ahora non está metido, e por aquí creo que tamén está exactamente igual. Eso xa non estaba antes metido. Isto sí que este é do 2014. Non. Pero o da hora co de antes, siguen o... Este é o de antes, Xa. o 2014. Sí. Digo, ahora, vamos a verlo, pero ahora esto de aquí está fora, esto, e isto está fora, esto de aquí está fora, esto de aquí está fora, e o que se mete é esta parte de aquí, vamos a ver ahora, esto está incluído. Nada esquina de aí. Sí, mira, é isto, non ves? O que pasa é que ahora o colexio está aquí, está ao revés. Xa. Pero mira, esta parte de aquí, que é esta de aquí, Sí. isto de aquí arriba é a escola vella, chega hasta arriba. Antes non chegaba eso hasta arriba. Como? Non chegaba hasta arriba eso, así. Aí Corta cortaba. pola mesma línea ou non? No, Por aquí no, ahora chega hasta aquí ahí. arriba. Exactamente. Ahora chega hasta aquí arriba, porque hai estas viviendas aquí. Porque eso non se Esas pode viviendas conseguir. non existen de momento. Non se pode conseguir un plano dese. Esas viviendas non existen de momento, ¿eh? O que se pode ir a revisalo, porque isto A revisalo como. podes ir á oficina técnica e revisalo, e allí deixanche revisar o plano. Ahora mesmo isto está aquí, Non podo conseguir nunca. a día de hoxe non. Non fixemos nada. Non fixemos nada, non. A día de hoxe estamos expoñendo aquí. En brevísimo vai estar colgado na página web do Concello e van poder baixar Eu todos. pregunto, porque a Revisalo, mitad pero de estou xente que che- hai aquí, o que lle explicas, non sabe ni onde chega, ni onde ven, ni o seu terreno. Se queda dentro, se queda fora. Vale, bueno. Para eso estamos mirando os planos. Se así ahora aquí non podes ver se queda dentro ou queda fora, Todo agora. está ben. Pero, en todo caso, o que che digo, como lle digo en todas as charlas, isto é unha explicación da proposta que estamos trasladando e a partir de aquí, todos os que teñan dudas, que pasen pola oficina técnica, que para iso están, para explicarlles e decirlles si unha, lóxicamente como comprenderán, eu xa que non vou a vir a falar de parcela a parcela, eu veño a falar en términos generales. Ahora, se hai interés en saber, oye, que pasa con esta parcela, como nos acaban de trasladar aí, que a parcela está catastralmente mal. Esas son cuestións que trasladamos á oficina técnica e xa lles invito desde mañá mismo que vayan pola oficina técnica para dicir, oye, mira, estuve na charla que fixo o alcalde e non me quedou claro como quedaba este terreno, ou non me quedou claro como quedaba este, ou non me quedou claro como quedaba este, e ali lle van a dar explicacións e lle van a explicar como queda moito máis en detalle. O suelo terciario vas a falar tamén... Si, ahora falo. Por exemplo, un peri, o peri que medida mínima? Ten unha medida mínima o peri? Home, ten que ter unha medida mínima. Eso xa vai depender un pouco dos propietarios. Ti date conta que... Digo, extensión mínima. De extensión, claro, non, xa te entendí. Lóxicamente, peris, 10.000 metros cuadrados.
5.000 metros cuadrados, home, si con 5.000 metros cuadrados, despois de perder o 40% do terreno, que son 2.000 metros, si con 3.000 metros queda para que os propietarios podan desenvolver, ao mellor dá. Iso xa vai a depender dos números que teñan que facer os propietarios. Lógicamente, se teño un peri de 20.000 metros, pois me vai a dar para ceder e me vai a dar para facer varias parcelas edificables, que ao fin e ao cabo é o que me interesa. Se fago un peri de 6.000 metros, e se de media, non tomen a rajatabla, non, é que o alcalde dixo aquel día que era o 40%, e agora me sale o 42%, non, é de media, máis ou menos. Entre viales, cesións, se temos un peri de 5.000 metros e cedemos o 40%, xa estamos perdendo 2.000 metros, despois quedan 3.000 metros para urbanizar entre os propietarios. Pero se son dous... Se son dous, é maravilloso. Eso depende moito. É que estou dicindo eso, estou dicindo que vai a depender dos propietarios. Esperad un momento que estou me van a permitir que me saque o jersey, que non podo nem falar. Quero explicarlo outra vez. 20.000 metros e hai 30 propietarios, xa compeste. Exactamente, esa é a cuestión. E agora lle cedo a palabra. Un peri, vamos a poñer por caso, non sei, que non quero señalar, porque despois, como isto todo é moi sensible, ti imagínate todos estes terrenos de aquí, e imagínate que son de 3 propietarios, e eses 3 propietarios din, por nós pedimos un peri pa aquí, se recolle, e este peri de repente queda ubicado e podes urbanizar. Cando queras urbanizalo? Cando os propietarios quedan, pero dentro do pexón vai a quedar informado e vai a pasar todos os procesos. Polo tanto, estes terrenos que a día de hoxe quedan pa patatas, para que nos entendamos, a través de un peri poderían quedar para un desarrollo. Bien, ahora, se aquí hai 5 propietarios e xuntan 20.000 metros, dirán, oi, pois a mí nos compensa. 20.000 metros, perdemos 8.000, nos quedan 12.000 viales, parcelas de 400 metros ou de 500, e nos dan 10 parcelas e somos 5, oi, pois nos compensa. Propoñemos un peri. Ahora, este mismo peri, se hai 80 propietarios, ao mellor diga, pois non me compensa. Eso xa é unha decisión de propietarios. No, pero, por exemplo, aí non puxeste de que tiña que ser a maioría dos propietarios. En todo caso, un peri ten que ser a maioría dos propietarios. Sí, porque, a ver, non é o 100%, pero estamos falando tampouco é o 51% que pide a lei. Eu quero dicir, a ver, quen marca o terreno dun peri? Aquí somos 4 propietarios para enterarse nos 6 fixos, de 6 propietarios. Sí. E nós temos a máxima extensión, a maioría desa extensión. Nós podemos involucrar esos, sí ou non? A ver, nós o que estamos falando máis menos é que se no total do parcelario os propietarios teñen un 75% do suelo, poden plantear un peri. Se teñen un 50,1, non, porque por aí non vamos, porque xa houve os problemas no anterior pexón en ese tema. E xa sei que a lei permite desarrollar. Se eu me fago co 51% do terreno, a diferencia cal é? Permítame que o explique, e agora cedo a palabra. A diferencia cal é? Antes viña imposto aquí un peón. Alguén que viñera e se fixera co 51% dos terrenos, desarrollaba o peri. Por que? Porque viña imposto. Nós, o que estamos planteando é o contrario. Nós non impoñemos ningún. Non impoñemos ningún. Entonces, lóxicamente, como se vai a desarrollar un peri? Se os propietarios queren. Porque se os propietarios non queren, nadie vai poder comprar o 51% de patatas. A día de hoxe non está recollido como peri. Solo pode estar recollido como peri se os propietarios non o piden. Canto necesitamos? Un 70-75% de xente que veña ali, que firme e diga, oi, mira, este suelo son 20.000 metros e nós xuntamos 17.000. Pois podemos poñer un peri. Habrá xente que non lle guste, vale. Ahora, deso estamos a falar. A partir de aí, canto é o ámbito do peri? Iso xa é un cálculo que teñen que facer os propietarios. Me compensa económicamente meterme en esta aventura? Sí, o que a diferencia, digamos, que antes estaba demarcado, exacto, ahora digamos, ahora os propios propietarios que teñen que demarcar. Problemática que se aproveito. Vamos a ver ahora na Graña. Na Graña sí que hai un Suez que veñen impostos. E na Graña sei que vai haber debate. Aquí estou eu. Eu xa sei que vai haber debate. Son os Suez que veñen impostos. Por que? Porque son Suez que xa veñen as normas subsidiarias. Por lo tanto, sacalos é prácticamente imposible. Prácticamente.
Nós o consultamos moito con abogados, con técnicos. Ahora, que os suets cambiaron respecto ao anterior, sí. Que son máis reducidos, tamén. Pero sigue habendo suets, xo adianto. Polo tanto, sei que vai a... Xa me estou sacando o jersey porque sei que vai. A miña pregunta é a seguinte. A miña pregunta é a seguinte. Sí. Cal vai ser o frente de parcela no núcleo A rural? día de hoxe non podo contestar eso. Pero, cal é ahora mismo? Vai ser 1 metro, 2 metros, 3 metros, 4 metros? Cal é ahora mismo? Ahora mismo tampouco che podo Non hai contestar. frente, ahora mismo? Sabes As normas perfectamente. subsidiarias. Nas normas subsidiarias non hai un frente mínimo. Aí é o informe que faga o técnico do Concello do Grove no momento da licencia. A día de hoxe non está establecido en ese sentido en determinadas parcelas. Bueno, aí é outra cousa Dependendo máis. a fórmula. Eses dibuixos que están aí feitos de propiedades son máis cortos do que realmente son. Son máis? Máis cortos ese tamaño poñen máis pequeno do que é a edificación. Hai unhas parcelas, hai unhas edificacións aí que poñen un tamaño aí máis pequeno do que é. Pois eso se E- poderá corrixir se iso é así. Sí, e incluso están encima dunhas partes, dunhas propiedades. A ver, non vou entrar en debates individuales. E eu sei que hai moitos problemas entre propietarios que si esta parcela é miña e esta é outra. O Peixón non entra aí e o Concello non entra aí. O problema entre parcelas privadas é un tema privado que ten que ir a un contencioso. Pero que acaba de dicir a mismiño que eso que está dibuixado Si é o que realmente é, porque ademais acordártelo co catastro e o que vale. eu o que digo é que o parcelario que estamos reflexando aquí é en base ás licencias que se teñen dado e en base ao parcelario do catastro. Pero ese é correcto, esa parcela aí. Nos As entendemos están que... dibuixadas. A ver, A miña pregunta é esa. Pero eso por onde marca o núcleo, eso corta a fincas hábitat. vale, eso é outra cuestión. Outra cuestión é que en líneas xerais ten que coller unha parcela global, enteira. A non ser que sea unha parcela enorme. Pero en líneas xerais, e iso é unha das cousas que temos que se están corrixindo constantemente, porque hai moitos casos, e digoche que en Reboredo xa non lo trasladaron algúns veciños, que teñen unha vivienda edificada e que non se lle recollía o total da parcela. Esos son os errores que hai que trasladar á oficina técnica. Eu o que vos traslado aquí é o que nos trasladan os técnicos. Eu entendo que isto está correcto. A día de hoxe xa digo que é o parcelario que nós temos e o que estamos traballando. O acabamos de escoitar e xa o escoitei en varios núcleos rurales. É que eso xa non é así. Esas parcelas cambiaron. No, pero digo eu, si está ben correctamente eso o que está dibuixado. Eu entendo que sí. Sí? Sí. Por logo, eso aí, esas parcelas, esas casas están encima dunha propiedade privada. Pois a propiedade privada terá que ir a defender ao xulgado. No, eso si é que o poñen aí. Non vou entrar en eses debates. E xa sei por onde. Xa falamos moito desto, E aparte o acceso. Si queres, mañá non que non estou con unha reunión a Santiago, pero si queredes, o lunes volvemos a falar deso. Non veño a falar de cuestións privadas. Pois sabedes, nin cuestións individuales. Eu veño a falar en términos xerais. Ese é un caso xerai. E insisto, si hai un problema entre propiedades privadas, eso se ten que resolver no ámbito xudicial competente, non é o Concello. No, pero aí estamos dicindo que o que dibuixa aí si é correcto. É a miña pregunta. Eu entendo que sí. Pois xa está. Pode haber un error. Esa é a miña pregunta. Pode haber un error. Pois hai un error, pero grande, ademais. Pois se é posible subsanalo, se subsana. Ainda estamos a tempo. Ben, máis preguntas do rural. Cando van a estar os planos disponibles para ver o deslinde dos viales e todo iso? Eu espero. Aí vai haber bastantes casas afectadas, porque a norma marca desde o eixo 4. E ampliastes a 5 e vai quedar moita casa... Xa, bueno, vamos a ver, eso tamén hai que falar. Eu preguntaba por eso. Sí, pero que falamos. Habrá zonas, como dixen antes, ou mellor hai zonas que hai que reducir os 5 metros do eixo do camiño. Eso é por termos xerales en todos os núcleos rurales. E máis, nas normas subsidiarias está así, 5 metros do eixo do camiño. Ahora, hai zonas específicas, Camiño Vello de Ardia, como ampliamos aí, que hai muros centenarios. Son excepcionalidades. Ou casas consolidadas. Exacto. Desde o 75, pero reflejalo totalmente. no texto. Pero ben sabes, e é unha boa pregunta, porque hai que explicarlo e decir,
que o plano recolla que de repente o vial ten que ser 5 metros do eixo do camiño, quere dicir que mañán aproba o paixón e pasado mañán vai a vir a máquina a levarme a casa por diante? No, no. Eso hai que ser claros. Eso queda aí recollido. Se eu teño a miña casa construída, consolidada e feita, e durante os próximos 40 anos non fajo nada na miña casa, esa casa vai a seguir así. Ahora ben, se dentro de 40 anos este paixón, digamos, está en vigor, e dentro de 40 anos eu tiro a casa para facer outra casa nova, aí... 40 ou 2 anos. Ou dentro de 2 anos. Non 40. Bueno, vale. Ou 6 meses. Ou dentro de 6 meses eu quero retirar toda a casa e facela de novo, aí sí que teño que cumplir a alineación. Se queres botar unha planta... No, pero non é tirar a casa. Pero a ver, tirar a planta dependerá ahora de se podo facela ou non, porque vai máis un. Xa dependerá. No, pero se non ten, eu digo por esos casos. Pois aí son casos excepcionales que eso como se resolve coas normas subsidiarias, coas ordenanzas. Coas ordenanzas ou consolidando desde un ano. Sí, totalmente. Estamos esos son os de, pero son, sabedes que son os menos. Non é o término general. Estou de acordo. Hai bastante. Estou de acordo, pois é un tema a falando, porque iso é o que ten que recoller as ordenanzas. Por que o núcleo rural acaba antes da gasolinera? Porque o núcleo rural, porque... Pois sí. Porque sí, porque acaba aquí. Básicamente porque aquí xa non hai máis edificacións. Como os vikingos. Ti date conta unha cousa que eu dixen a principio. Para delimitar un núcleo, se nós delimitamos un núcleo, un ámbito, é que non quero falar deste tema. Ti imagínate que aquí delimitamos isto como núcleo rural. A lei obliga que como mínimo 33% deste suelo das parcelas edificables teñen que estar xa construídas. Aquí non hai. Entonces non podemos seguir ampliando. O sea, o núcleo rural non é tira para diante, non. É máis, son fórmulas matemáticas que establece o regulamento. Imagínate que a Fraña está no medio do núcleo rural. Por favor, que quero dicir? Que quero dicir con... Está no medio, Por favor, que quero dicir con eso? Que claro, o primer criterio que hai que marcar é que para delimitar un suelo como núcleo rural, como mínimo, o 33% das parcelas edificables teñen que xa ter unha vivienda. Senón non se pode. E iso é o que nos limita, por lo tanto... Por que para ali no e para aí no? É que non hai edificación, por lo tanto... Non é normal porque non hai vial. Pero Home, hai vial importante. Por certo, a lei do suelo e os técnicos da Xunta, que é un criterio xa establecido, establecen que os núcleos non se poden estender a través dos viales. É dicir, non podemos facer ahora un vial aquí está lanzada, ou imagínate xa no caso no Grove, que de repente, desde que ocurre, non? Pero o que non permiten é que desde a revolta hasta Cambados todo fora núcleo e todo fora tal. Ten que haber separación. Por lo tanto, sería máis lógico subir para arriba a través, eso sí, de un posible vial que ampliarlo a través da carretera. Entonces de aí para lá que é? Ajo. De aquí para lá. Mar, que mar. Patatas, tomates, lechugas. ¿A carretera autonómica vaya a pasar a ser vial municipal? Bueno, a carretera autonómica vai seguir sendo autonómica polo menos hasta a rotonda. Nós estamos intentando. Vale, aproveito a pregunta para explicar. A carretera autonómica realmente chega hasta a Plaza de Arriba. Hasta o cruce dos taxis, vamos a ser generosos cuanto. Luisa Mestre é autonómica, Xoán 23 é autonómica, Teniente Domínguez é autonómica, o Puente da Toxa é autonómica, e entrando no puente hasta o Redondo na dereita é autonómica. Polo tanto, todo iso é Xunta de Galicia. Nós queremos facer un proxecto para humanizar Luisa Mestre toda e recollela, pero a día de hoxe iso non está. Polo tanto, iso podería pasar parte ao Concello, pero esta travesía vai a seguir sendo autonómica. Sendo suelo urbano, a pasar a ser suelo urbano, en que é núcleo rural, xa podese solicitar esa cesión a vial municipal, igual que a parte do suelo urbano que vayan... Pero bueno, en esta parte de aquí, non sei que medida vos pode afectar. Hombre, pois a carretera autonómica está sujeta a restricciones da lei de carreteras. Bueno, pero ahora mismo alineacións e eso, bueno, se marcan a través do peixón, non sei. Tens as zonas de servidumbre. Este tramo, xa, pero este tramo vexo, non digo que imposible, porque imposible ao final
pero a día de hoxe non. O que sería máis factible a mellor é Teniente Domínguez, Xoán 23 e Luís Amestre, ese sí, porque esos xa son viales totalmente urbanos. Estes viales urbanos que xa non están sujetos a ese tipo de servidumbres. Pero este tramo, hasta a rotonda dali do Monte das Flores, bueno, non sei, sería complicado. Pero bueno, por ahora non, por ahora xa che digo que estamos intentando, vamos pasiño a pasiño, é Luís Amestre, Xoán 23, Teniente Domínguez, pero para recoller eso como local, como municipal, queremos que a Xunta faga un convenio con nós donde el faga unha obra, igual que vai a facer ahora en San Xenxo, pois no Grove tamén. Entón vamos a presentarlle un proxecto para sacar iso adiante. Ben, pasamos entonces a parte máis... Este borrador, digamos que casi definitivo? Sí, casi definitivo. En principio non se amplía nada máis. Nada máis. A non ser que se propoña algún peri. No, eu digo núcleo. Pero iso xa non... Exacto. No, núcleo, digamos que quedaría así de xeito definitivo. Ben. Pasamos entonces agora a parte de Xoán 23, Luís Amestre, Teniente Domínguez e a Graña. Se algún non está interesado, toma un grolo de agua e así... nos reubicamos. Hostia, eu apuntiño dos e agora ir. Gracias. Por vaya bonito. Hai que mucho bien apagado. A que falas da calle, xa. Teniente Domínguez e... Isto xa parece o cine marino de antes. Vamos a un bocadillo e ahora volvemos. Descanso. Gracias. Bueno, boa noite. Temos que haber empezado por aquí, norte, sur, este, oeste. Os do leste, ahora hai sitio aquí, ao mellor vedes mellor de frente. Desde aí vedes? Bueno, pues vamos a continuar entonces coa charla. Ahora xa adianto que vamos a entrar en un ámbito que nos xenera moita polémica, que xenerou moita polémica no 2014 e que xa adianto que seguramente moitos dos presentes o que vamos a propoñer ahora non lles vai a gustar, pero xa lle adianto que a nosa intención é convocar aos que aquí esteñan afectados polos suets, convocalos directamente para explicalo máis e falar e por qué, vale? Pero vamos a explicar. Ben, vamos a empezar por... recuperamos a charla, rematamos aquí o rural e ahora empezamos xa. Isto era o que propoñía o Pexón no ano 2014 para a zona de Xoán 23 e Teniente Domínguez, sí? Isto era o que propoñía o Pexón 2014. Como poden ver, aquí había varios viales que se abrían e aquí había sunks, sí? Todo isto rayado eran sunks. Este vial, isto era sunk. Aquí había o desarrollo donde este suelo empresarial, como dicíamos antes, tamén saltaba e viña por aquí. E despois xa Teniente Domínguez e Xoán 23, sí? Vale. Pois, como ben dicíamos, os sunks é unha cuestión que os propietarios nos pediron sacar e aí sacamos todos. Por lo tanto, xa non hai sunks. A proposta deste terreno que facemos é esta. Como poden ver, xa non hai eses viales interiores, non hai viales interiores, non quedan dentro de ningún sunk porque sacámonos todos. Este terreno de aquí fora queda fora do suelo e o suelo terciario queda aquí. Si queren ahora ampliamos. Por donde crece un pouco isto, venga por aquí. Por aquí crece un pouco e basicamente volvo a poñer o anterior. O anterior era este. Sí, o anterior era este. Por aquí remataba aí. Aquí había os sunks, Teniente Domínguez, Xoán 23, estes viales, este se mantén, pero este, máis este non.
estes de aquí e os SUNs, que quedaban afectados todos eses terrenos. Ahora, e como poden ver, este ámbito collía tamén esta carretera, ahora isto queda cortado polo núcleo e isto de aquí. Ben, a partir de aí, esta é a proposta. Ahora ampliámola para vela mellor. Vamos a ampliar e empezamos por esta parte de aquí, Xoán 23, Caldelas, e o que vai a Paredes. Teniente Domínguez, isto xa é un vial que estaba contemplado nas normas subsidiarias, xa estaba nas normas subsidiarias, pero aquí había os SUNs, aquí había outro vial que enlazaba e aquí había outro, e a petición dos propietarios se retira. Por lo tanto, pasa a ser todo de licencia directa. Isto é vivienda unifamiliar e a partir de aquí xa baixo máis 2, baixo máis 3 e hasta o Ponte da Toxa. E aquí, ordenanza 4-4 e 4-4 e ahora 4-3. E ahora miramos a outra parte, que sería esta de aquí. Esta de aquí. Como poden ver, esta é a baixada das Besadas, subida a Graña, e continuamos Teniente Domínguez, este é o vial que se abrou o edificio aquel que se abrou o novo. Polo tanto, aquí, isto xa estaba nas normas subsidiarias, por iso se mantén. Todo demais, licencia directa, a non ser o suelo este que queda como suelo terciario. ¿Sí? Como suelo terciario. Polo tanto, ao que hai hoxe, prácticamente queda igual. Prácticamente queda igual. O único sería abrir este vial. ¿Sí? Preguntamos despois mellor, ¿sí? Vale. Preguntamos despois. Vale. Continuamos entonces, vendo máis planos. Como sempre, anoten mentalmente ou anotando e despois preguntamos e miramos. Paso ahora a siguiente. Ben, isto era a proposta, e aquí entramos xa en debate, entonces fixemos ben os ollos. Esta era a proposta que se facía no 2014 para toda a zona que ven, desde as Bouzas, a Graña, Monte da Vila, Xoán 23, a rotonda na mitad do vial, outra rotonda aquí, isto era un desarrollo de SUET, de SUN, isto era o SUET 4, aquí había o SUET 3, o SUET 2, que ademais estaban vinculados a toda a zona verde. E este era o SUET número 1. Todo isto estaba vinculado, todo o que era de rosa, todo o que está de rosado, era o SUET que se propoñía. A maiores, había aquí varios SUNs, como poden ver, este era un SUN, este era outro, aquí había outro, este vial de aquí do medio, este vial de aquí do medio, e o SUET chegaba hasta aquí, hasta este ámbito. Por lo tanto, todo isto estaba afectado por diferentes SUETs e isto era un SUN, ¿sí? Ben. A partir de aí, esta é unha zona onde vimos dando voltas desde o ano 2015. Cal é a cuestión? Que é certo que, non tanto, pero é certo que as normas subsidiarias do ano 96 aquí xa recolle varios suelos a desarrollar. E, entonces, estábamos buscando a fórmula de que, se desde o ano 96 temos todos estes suelos e non se dan desarrollado, queremos buscar unha fórmula para que realmente o pexón sea realista e se poda desenvolver. Tendo en conta que aquí, de algún xeito, hai que sacar un vial desde o Monte da Vila que conecte con Xoán 23 porque é necesario a nivel estrutural e a nivel xeral. É necesario. Polo tanto, é un vial estruturante que temos que sacar. Con esas condicións fixemos bastantes propostas. Esta era unha que xa poño aí que non é válida xa, e ora explico por qué. Era unha proposta onde se reducía moito o SUET, porque isto pasa a ser unha zona de zona verde que terá que ir a expropiación sería a zona verde dos veciños,
os Suez se reducen, porque esta zona de aquí queda fora do Suez, se reduce, esta de aquí tamén, e esta parte xa non entra dentro dos Suez, e esta parte de aquí tamén se reducía porque pasaba a licencia directa cando antes estaba metido nun Suez. Hubo unha primeira proposta que fixemos de facer un vial que cruzaba estes bolsa de terreno aquí e darlle unha edificabilidade de licencia directa, igual que aquí, ordenanza 2, pero esta proposta non é válida porque cando consultamos cos técnicos da Xunta nos din que dificilmente se pode aceptar isto porque é un vial que a día de hoxe non está aberto. Si fora un vial que estuvera aberto, xa, posiblemente estes terrenos se podrían tratar exactamente igual que aquí como ordenanza 2. Polo tanto, tuvemos que darlle outro novo cambio. Ademais, os propietarios dos terrenos de aquí tiñan presentado unha alegación onde presentaron, ademais, con asesoría xurídica, unha proposta de que estes terrenos que dan a Juan 23 cumplen todos os requisitos. A día de hoxe é a calle mellor urbanizada do Grove, con dous viales de tráfico, zona de aparcadoiro, beira rúa e todo saneamento. E aí é certo que todo este tramo estaban solicitando que, a diferencia desto, que estaban metidos nun desarrollo, solicitaban licencia directa. Ben, pois despois de todas esas condicións e de darlle moitas voltas, trasladamos esta proposta. Esta proposta. Bien. Como poden ver, a zona verde se amplía, os Suez quedan reducidos, polo menos estes, ao que as normas subsidiarias. Isto está igual que nas normas subsidiarias, isto está igual que nas normas subsidiarias, con unha diferencia, que este Suez número 2 agora chega hasta aquí, cando antes remataba aquí, este Suez 2 chega hasta aquí, porque hai varios propietarios de terrenos grandes aquí que están solicitando, interesados en estar no Suez para desarrollalo. Aquí hai varios propietarios que teñen fincas que superan o 60 e o 70% e están solicitando. A partir de aí, propoñemos unha solución que aquí é o vial de entrada con unha rotonda que non afecte a ninguna das edificacións existentes, está collido para que non afecte a ninguna, e salida por esta finca. A rotonda antes estaba metida no medio e afectaba aquí a unha vivienda e esta zona de aquí, se mete para dentro para que non afecte a ninguna vivenda, e, polo tanto, todos estes terrenos que quedan á beira deste vial que se abre, estes de aquí quedarían con licencia directa. Estes terrenos continúan metidos no Suez igual que nas normas subsidiarias. Polo tanto, esta é unha nova proposta que plantexamos. Ademais, aquí, isto xa vai con licencia directa porque hai apertura de un vial previsto e, polo tanto, antes chegaba máis aquí e agora se traslada máis para arriba. Polo tanto, tamén esta zona aí queda liberada, que agora explico a parte de aquí arriba. Polo tanto, isto é unha novedade respecto ao anterior e respecto ao que falamos. Vou no ampliar para que vexan máis en detalle. Que quere decir isto? Que esta rotonda se mete para dentro para que non afecte. Este vial, o que propoñemos é que o abra o Concello, porque é un vial non para favorecer a estes propietarios, sino que é un vial estruturante que é necesario para todo o pueblo, porque é un vial que vai a conectar con Monte da Vila, e no Monte da Vila vai estar o pabellón, está o pabellón, está o monte de fútbol, vai estar o auditorio, está o instituto, e polo tanto é necesario. Este sería un vial que no primeiro tramo se plantexa por expropiación, no segundo tramo a cambio de cesión plantease por licencia directa. Vamos a ver máis en detalle ahora estes ámbitos, sí? A partir de aí, os uns que había por aquí polo medio tamén quedan eliminados, o vial que cruzaba por aquí tamén queda eliminado, sí? Queda eliminado, e polo tanto, isto Suez sí, pero todo o demais queda de licencia directa.
y se elimina algún vial que aparecía polo medio. Vamos ahora a ampliar un pouco estas imágenes. Creo que as teño xa ampliadas. A ver, sí. Ben, como poden ver, aquí esta rotonda non toca ninguna das edificacións existentes, porque remata aquí, polo tanto remata mismo na altura do actual vial. Estas pasan a ser, igual que as demais, licencia directa 4.3 e estas todas tamén. Estas todas. Esta rotonda con esta e este tramos de vial correría a cargo do Concello, e así está estipulado, e o resto dos suelos entrarían xa nun desarrollo de suelo, que hai un interés de abrir este vial que conecte este vial con o que ahora vamos a falar. Vamos a explicar máis en detalle. Vale, para que podan ver aí moito máis en detalle. Como poden ver, a rotonda pode coller este terreno que ahora non está edificado, pero prácticamente sigue o que é o vial. Por lo tanto, non, en ningún caso quixemos montar a rotonda como estaba antes e trasladala. Este é un terreno que non está edificado e, por lo tanto, desde aí se abriría ese vial que conectaría para arriba. E esta sería a proposta deste ámbito. Como ven, esta rotonda aquí xa é carretera, isto é carretera e isto sería rotonda e collida a Monte da Vila. Por lo tanto, aquí sí que hai parcelas que perden terreno, pero a cambio terían unha edificación directa, igual que aquí. Vamos a seguir vindo máis en detalle un pouco ese desenvolvemento. Eso sí, estes suelos de aquí quedan metidos no desarrollo para desarrollar. Ahora, este me acabo de perder. Este é o que é o principal, este tal. Cal é o vial que está aberto? Cal é o vial que está aberto? Que cederon os veciños, que... Sí, é este de aquí. Este que baixa por aquí. Ese por aquí, non? Sí. Espera, que agora... sí, este é outro tramo, non? Claro, que me estaba perdendo, perdón. Esta era a ampliación que fixen antes, e que ainda teño aquí, claro. Me estou perdendo un pouco. A ver, que me centro. Bien. Esta sería a rotonda para arriba que conectaría coa rotonda que vai ao Monte da Vila nun próximo plano que temos, vamos a ver. E, polo tanto, este tamén quedaría en desarrollo. Pero este ámbito xa non entran dentro destes desarrollos, porque isto sería un suelo de sistema xeral de zona verde. Aí continuaría ese vial hacia arriba. E agora vamos ver máis en detalle. A outra parte, isto xa sería Teniente Domínguez, e este sería o vial que conectaría con esa rotonda que estamos a falar, ¿sí? Con esta rotonda, de tal xeito que salida e entrada ou conexión Monte da Vila. E este viría desde as Bouzas que ahora explico. Este vial desde as Bouzas para tirar. Ben, como lles digo, aquí hai propietarios que empezan a estar interesados en este desarrollo, de feito xa trasladaron varias cuestións e consultas. Certo é que aquí dentro hai algunhas casas. Que pasa con esas casas? Teñen que entrar dentro do suelo? En principio non. Vai a ser unha decisión que tome cada propietario. Por qué? Porque, lóxicamente, se eu teño aquí hai unha casa e algunha máis, se eu teño unha casa dentro dese suet e xa estou metido nela, me terían que compensar, porque terían que ou tirarme a casa abaixo ou compensarme con terreno, por tanto, incrementaría os costes do suet, por lo tanto, se lle vai a dar a oportunidade aos propietarios que xa teñen edificados viviendas neste suet de quedar fora ou quedar dentro. A elección é do propietario. A elección é do propietario. E, polo tanto, a partir de aí, poderíamos tirar adiante ese desarrollo. Como digo, bueno, ahora falo en xeral outra vez. Isto está igual que nas normas subsidiarias, exactamente igual que nas normas subsidiarias, por eso, menos desto, difícilmente vamos a poder reducirlo, e sei que hai varios propietarios que nos dixeron que isto non se desarrollou na vida e que vai a haber algún problema.
a día de hoxe parece que pode haber algún interés. Bueno, vamos a verlo. E completo a explicación con a zona de Bouzas. Digamos que este vial tira para arriba e isto en principio non vai a ser así. Isto vai a ter unha modificación e ahora me explico por qué. Isto vai ter unha modificación. Vou a centrar un pouco máis. Vou a centrar un pouco máis. Vamos. Bien, está bom. Gracias. Está bom, gracias. Vamos a ver, por qué? Porque ahora mismo o Concello do Grove estamos preparando un proxecto, estamos a día de hoxe preparando un proxecto para sacar a concurso e facer este vial que conectaría a Baixada das Bouzas, isto é instituto, a Baixada das Bouzas con a salida a Castelao na altura de Escorpio, para que nos situemos. Iso vai no facer o Concello. Xa temos 600.000 euros e estamos coa redacción do proxecto. Polo tanto, esperamos abrilo ou iniciar a construción este ano. Este ano. Iso que significa? Que isto vai a cambiar porque seguramente os terrenos desta zona de aquí e desta zona de aquí van a quedar con licencia directa favorecidos pola construción deste vial. Polo tanto, estas zonas de aquí, a cambio de cesión deste terreno para que podamos facer o vial, podan edificar. Estas son parcelas que normalmente son todas moi cruzan de un lado a outro e quedarían edificables en un lado e en outro, a cambio dunha cesión e que podamos facer ese vial. Nós ahora mesmo xa estamos redactando o proxecto, en cando o proxecto redactado, porque ten unha dificultad que aquí hai unha pendiente moi grande, moi importante. En canto teñamos redactado o proxecto, nos poñemos en contacto cos propietarios para falar destas posibilidades e, polo tanto, como o Concello ten a intención, porque xa temos os cartos e queremos facelo xa, abrir este vial. Polo tanto, esta zona de aquí sí que vai a cambiar. Por qué? Porque aí sí que vamos ter un vial. Cuestión que non tiñamos na salida Juan 23. Por eso isto podémoslo cambiar. Entonces, esta zona de aquí vai a variar porque vamos a facer ese vial. Isto, como ven, sería Monte da Vila, Pabellón Novo, Campo de Fútbol, Rotonda e é o que conectaría co vial que falamos antes que sale a Juan 23. Isto de aquí. Aquí se contempla tamén a apertura dun novo vial. Esta é a Casa da Cultura, aquí é o auditorio, Casa da Cultura. Este é un terreno que esperamos chegar a un acordo para permutar e, polo tanto, facer o vial tamén ao Concello e, polo tanto, este aproveitamento deste terreno adicalo a unha función pública posiblemente para aparcadoiro en 2 niveles. Pero, bueno, eso son unhas cuestións a traballar en futuro. En principio, a idea subida, salida a Monte da Vila, baixada de Instituto Bouzas e xa a salida sería por aquí. A salida sería por aquí para conectar con Rúa Castelao. Isto, xa lles digo que está agora en proceso de proxecto e en canto teñamos aprobado o proxecto, como temos xa os cartos, non é unha promesa, é que temos xa os cartos, a idea é licitalo para facer a obra xa en canto podamos. En canto podamos. Isto non é para mañán, isto son meses. Porque licitar unha obra non é nin fácil, nin rápido. Pero xa está para facerse. Ben, a partir de aí, volvemos para atrás, volvo a este plano xeral que nos indica todo isto. Como lle decía, esta parte de aquí casi a que conecta que acabamos de falar, por lo tanto, quedaría isto de aquí, quedaría isto de aquí hasta aquí, e ampliamos isto hasta aquí, porque isto antes chegaba hasta aquí, este suet, aquí había un e aquí había outro, aquí había 1, 2, 3, ora hai 1 e 2, 1 e 2, e ampliamos isto hasta 2 porque, sobre todo, os propietarios desta zona de aquí, que son os propietarios das fincas máis grandes, así non lo solicitaron. Así non lo solicitaron. A partir de aí, estes terrenos de aquí van a ter licencia directa e estes de aquí van a ter que contemplar un desarrollo. O vial que me falabas é este de aquí. Ese, non? Ese. Vale, e por que non lle explicas que eses señores queren facer 200 ou 300 chalés aí? A estes señores, diñen. Eses señores queren facer 200, 300 chalés con vistas á Toxa para que non lle deamos calles, señores. Nós temos que abrir as calles
Pa que non vamos a nombrar a nadie, queren facer 300 chalés de lujo con vistas a la Toja. E nós temos que darlle as entradas. E ese vial, xa os cedemos nós, os veciños, cedemos ese vial, porque iso era terreno noso. Entendes? Punto. E o que non que se pode facer é para uns señores que teñen cartos e facer 400 chalés, eu que quero facer unha casa, que me digas que non. Vale. Gracias. Hasta logo. Lamento que non escoites a explicación que che quero. Pero diñe que se van facer 400 chalés contro. Non Diñe sei. digas que uns señores que tal, diñe que se van facer 400 chalés contro. Xa empezaste por 200 pero e acaba... 200, 300, 400 chalés. E así minto, si minto diño. Sabes máis que a mí? Señores, si lle minto, chamo a José Luis Falcón Cacabelos. Mira, sabes máis que a min, entonces. Estouche dicindo que é certo que varios propietarios desta zona, non destas daqui, desta zona, se puxeron en contacto co Concello, porque non é de agora, é que isto xa está así nas normas subsidiarias. Está así nas normas subsidiarias, e convido a calqueira que veña aquí a velo, e se é máis, o poderían facer mañán. O poderían facer mañán porque isto non é unha novedade do Pexón, isto xa está nas normas subsidiarias. Polo tanto, podeno facer mañán. A partir de aí, o que acaba de dicir este veciño, eu non sei a ese nivel, o que sei que hai un interés en desenvolver isto. Bueno, isto xa está así desde o ano 96. Isto non é unha novedade. Isto sí é unha novedade. E isto é unha novedade. Sí, pero isto non. Polo tanto, isto xa está así para facer. A partir de aí, nadie lle cede nada a nadie. Nadie lle cede nada a nadie. Eu son propietario dun terreno e, polo tanto, se alguén quere desenvolver aí, terá que falar comigo, venderei, non venderei, entrarei no desarrollo, non entrarei. É o de sempre, claro que sí. Ahora, como ben poden ver, nadie di que por aquí vai ir un vial, ou por aquí, ou por aquí. Eso terá que propoñelo o que vai a desarrollar. O que sí hai unha proposta é deste vial estruturante que conecta isto hasta aquí. Eso sí, e hai este vial de aquí, e este vial de aquí. Eso sí que é certo. Eso é claro que é certo. A partir de aí, isto non é novedade. Por lo tanto, se alguén quer desarrollar isto, presenta un proxecto de desarrollo, hoxe, coas normas subsidiarias o pode facer. Así de claro. José, fai un favor, cal é o camiño da Fraña que vai polo lado lareixo aí, que está aí? Este de aquí. Para eu orientar. Este de aquí, vou no ahora ampliar. Vou no ampliar ahora. A ver, creo que teño unha diapositiva. Esta. A ver se son capaces. Espera un momento. Chao, hasta luego. Aí está. Este vial, ainda que esta línea ven hasta aquí, este vial quedaría hasta estes terrenos de aquí, e estes terrenos de aquí para arriba, de aquí para o norte, estarían todos metidos dentro deste desarrollo. Hasta esta zona de aquí. Por lo tanto, este vial que xa está feito é o límite que establecería o desarrollo... Ese é o camiño da Fraña, non? Sí, o que me decías do Larexo, sí. O que conecta Juan 23 con Teniente do Mundo. E, por lo tanto, que isto xa está nas normas subsidiarias tamén. Isto xa está nas normas subsidiarias. Vos sacábadelo. Porque No, aí aquí- hai alcantarillado, aí hai todo. Por que temos que ir por fuego, un pouco como chaman? Por iso decía, porque da proposta inicial que había, tuvémosla que cambiar porque non se permitía ese cambio que nos Porque iso proponíamos. xa estaba xa hai moito tempo, e vos dixestedes que o sacabades. Nos propuxemos isto ao principio, isto. Pero isto xa non nos permiten facelo. Isto era a cuestión, que era para esta parte de aquí, porque esta seguía metida no suelo. Este era o camiño e isto quedaba. E máis, nas normas subsidiarias está este vial así. Que este vial así xa se podría abrir mañán. Isto non era válido, non era posible abrir este vial así, polo tanto, como isto non era posible, tuvémoslo que cambiar. Cal é a proposta? A proposta de cambio é esta, en vez de vir por aquí hasta aquí, vir por aquí arriba, que delimita eso. Ahora,
Que estas terras quedan afectadas, igual que están ahora. Sí, sí que quedan afectadas, igual que ahora. Non podo mentirlo porque xa están ahora tamén metidas nese suelo de desarrollo. En todo caso, o problema que temos aquí é para convocar a todos os propietarios destes terrenos, porque son moitísimos e é complicado, pero eu quería ter xa unha reunión directa cos propietarios destes terrenos, unha reunión moito máis técnica, porque un sueta hai que explicarlo tamén moi ben, para explicar este e para explicar, lógicamente, estos. Aí deixenme este. Isto hai que explicarlo, claro que sí. Isto hai que explicarlo. Ahora, convocar a todos estes, bueno, vamos a intentar facer, ainda que xa por megafonía, por anuncios de prensa, pero convocalos para falar especificamente destes suelos. Como se poden desenvolver, como quedan afectados e as condicións en que quedarían ese desenvolvemento. Se eu estou nunha carretera, se pasa alcantarillado e todo, porque teño que ir para outro lado? Xa teño solar ali, non teño por que ir para outro lado. Xa, que sí, que non lle dixo. Perdón, e logo se teño un terreno xusto no camiño, como ten esa outra señora, por que me ten que afectar a min se xa estou no vial? Iso mismo, xa estou no vial. Aquí. Claro, aquí. no vial mismo, na entrada, frente ao Lareixo, porque me entendes sin mal... Eu non lle cedo se teño carretera por diante, non teño por que cederte a nadie, porque nadie me iba a ceder a mí tampouco. Porque teño eu que ceder os meus sitios para nadie. Está clarísimo. Porque eu xa dou no vial, na carretera. Sí, pero vamos a ver. Un alcantarillado e todo. Os tres que estades falando ahora, tendes parcelas que dades aquí ao vial, pero que están en todo. O este camiño ou a este? Como aí, o do Larecho. A este? Sí, arrimado, para que me entendas, Ben, en frente a... A miña pregunta é, hoxe podedes construir aí? Pois mira, hasta o momento non podedes construir aí. Por que non podedes construir hoxe aí? Non, aínda que tuveras cartos. Non podes construir porque dentro das normas subsidiarias estes terrenos xa están metidos dentro dun suelo a desarrollar. Pero eso ya quero dar a outro, que pasa? Non podes darlle a quen que... Pero, José... Como que non pode? Espera. Quero dicir, ti a día de hoxe tes vial, tes todos os servicios e das frente a este vial. Ti queres sacar adiante hoxe unha licencia, imaginemos que podes, e non xa van a dar. Non xa van a dar, por qué? Porque nas normas subsidiarias estes terrenos hasta aquí están metidos dentro dun suelo a desarrollar. Un suelo urbanizable. E polo tanto non poden. Por iso ahora non podemos sacar e darlle unha licencia directa así directamente. Pero está de facendo o outro, a PON 23. Porque aquí se cambiaron as condicións e levamos 2 anos e medio de consultas e de debate. E aínda así se propón despois de moito discutir. Pero as condicións que hai en este vial non son as mesmas que hai aquí ou que hai aquí. De maneira que os que temos, quitámonos aquí, non podemos edificar, e temos que ceder o terreno para lle dar vida aos terrenos de atrás. Non é ceder o terreno, entrarían a formar parte dun desarrollo para sacar eso adiante. Porque divídenos os que estamos xa na carretera, e que poñamos no camiño. Xa, pero iso é unha discusión que desde logo non vamos... Se as condicións é ter luz, ter agua... No, para. É para aclarar o tema. Bien, as condicións se teñen, xa o dixen antes. No seu tempo, cedemos un muro que era antigo, ancho, panchealo camiño. Os que teñen por ali, moitos cederon como cedemos nós. E agora damos vida aos de atrás e os de adiante non podemos desa maneira. Os de atrás é que sentido estes? Claro. Os de atrás, claro. Estes tamén van a ter que desarrollar, van a ter que facer viales, van a ter que ceder. O problema que lle estou... Pero que está atrás, está atrás. Eu xa sei que... eu xa sei que é moi difícil de explicar isto e de comprender. Moi difícil. Díxeno antes, e volvo a repetir. Teño que dar a vial, teño que ter enerxía, teño que ter agua e teño que ter saneamento, pero dixen antes tamén que teño que estar dentro de núcleo. Se non estou dentro do núcleo, non podo construir. O problema é que aquí non están dentro do núcleo, non porque isto sea unha novedade ahora, é que non están dentro do núcleo hoxe. Por que? Porque hoxe, coas normas subsidiarias, estes terrenos xa están así.
E xa lle digo, se mañán van ao Concello, quero pedir unha licencia, non sei cal é o terreno, quero pedir unha licencia para este terreno, que teño vial, alcantarillado, agua, luz e de todo. Non lle van a dar, porque lle van a decir, non lle podemos dar, porque vostede está metido dentro de un suelo. Iso xa está ahora. Ao que me refiero, o criterio del Juan 23 é máis Pero anchura, para ter o mesmo servicio, agua, alcantarillado, luz, e ten outras criterios se siguen, non? Ten outras É a condicións. entrada da graña, non a entrada da graña, que ten a luz, o alcantarillado e os servicios, menos anchura, pero ten os mesmos servicios, porque non se pode facer o mesmo que... Por eso digo que vamos a intentar ter unha... Para eso vamos a intentar ter unha reunión. Como podedes ver, intentamos a través de proxectos de viales que sacar maior terreno posible, pero hasta que nos permiten. Por eso eu digo que vamos a facer unha reunión moito máis técnica e máis me gustaría que viñeran acompañados de asesores expertos en urbanismo para falar. O problema cal é? Que este suelo a día de hoxe, por moito que se fale, e eu xa sei que é difícil de entender, e eu personalmente, estaríamos encantados políticamente de dar isto todo que fora licencia directa, pero que a propia lei nos di que se isto ahora mismo está dentro de un suelo rústico, e para transformar este suelo en un suelo urbano, ten que haber un proceso de desarrollo. E aí, eso xa estaba nas normas do 97, e non nos queda outra que a facelo así. E máis, podo dicirlle que se de repente dixéramos, bueno, este vial xa está, e este vial, e darlle licencia directa a todo isto, seguramente a Xunta de Galicia nos botaba atrás este ámbito do Pexón. De todas formas, a semana que ven, se podo, volvemos a sentarnos e a falar, a discutir. Pero o problema, entre comillas, ven, sí, que isto xa estaba así nas normas subsidiarias. E ora, saltar de un suelo rústico que está metido nun suelo nas normas do 96 a unha licencia directa, a lei di que non se pode facer así porque sí. Hai que decir que hai un vial, que hai todos os servicios e que, por tanto, hai que desarrollalo. Estes de aquí, como sempre, claro, os suets sempre teñen que dar un vial, porque sempre teñen que ter un sitio por onde entrar, claro. Entonces, os terrenos que dan ahora mismo a este vial e ten os servicios se sinten perxudicados. Por suposto que sí, non lle podo negar. Eu na súa situación me tiraría dos pelos e non me os tiraba ao outro. Pero é que non podemos facer outra cousa, sinceramente. Xa sabré o camiño para arriba, pero en Juan 23 se fixo porque aquí se dá, e xa lle digo, que levamos 2 anos e medio con ese tema. Se discuteu moito xurídicamente e se chegou a conclusión técnicamente e xurídicamente que as condicións que dan a este vial son diferentes as que hai en este vial e as que hai en este. Polo tanto, isto se pode, entendemos que se pode facer e estamos á espera de que a Xunta isto non lo aprobe, que igual resulta que non nos lo aproba, pero é hasta onde podemos chegar. A partir de aí, o demais ten que estar. O problema é que non truxen o plano das normas subsidiarias, porque se veía perfectamente que nas normas está así xa, e están afectados desde o ano 96. Vale, o podo entender perfectamente. Sí, por favor. Alto, por si non. Unha puntualización de aclaración con respecto ao terciario. Sí, ao terciario. A ver, esto. A línea esa verde da Red Natura, en outras charlas díxose que se quitaba ese anaco. É certo. Isto de aquí porque afecta e isto non se pode construir, é certo. Isto é un tema que temos que rectificar. É certo porque isto era Red Natura e, polo tanto, queda afectado por costas que era igual que no núcleo de Arde. Polo tanto, é ridículo meter estes terrenos aquí porque, ao final, van a incrementar e, total, non resolve nada porque aquí non se vai a construir, isto quedaría sempre en zona verde. Polo tanto, se ten que delimitar en este ámbito para atrás. No terciario, por exemplo, no 14, ten unha superficie. Sí. Superficie que vai lineal, agora vai aumentada hacia o norte. Un pouco. Para intentar... Aumentouse a petición dos veciños ou... Aumentouse isto de aquí, sí. Isto hasta aquí, e o que acaba de decir Garrido,
que se aumentou incluso hasta aquí, pero é certo que temos esta línea de Red Natura que nos limita. Digo, se aumentou a petición dos veciños ou Sí, en principio criterio técnico. Sí, no, por petición. Aquí ampliar estes terrenos porque estes terrenos iban a quedar en terreno de nadie. E polo menos ter un aproveitamento dentro do sector terciario. Que pasa? Que a intención era chegalos hasta aquí, pero como isto xa é Red Natura, isto non nos lo permite. Isto non lo permite. Por eso, este cambio. Ahora, é certo que isto de aquí non ten moito sentido porque van a quedar, estos xa están dentro de Red Natura, dominio de suelo de rústico de protección, por lo tanto, xa non require, non ten moito sentido meter isto, eso é certo. Antes chegaba máis por aquí, é certo que antes tamén collía isto, e agora non colle porque isto pasa a ser núcleo rural, e collía esta parte de aquí, que tampouco a recolle, por lo tanto, agora queda máis delimitado en este ámbito. O terciario, parece-me ver aí que colle o camiño que hai agora que cruza aquí a Básicamente, si chega ao límite que vai polo camiño este desde o colexio hasta as Besadas e chega hasta o que é a rotonda do colexio, e despois casi espera que che poño o das normas, aquí está o núcleo rural chega hasta aquí, e isto todo que xa conectaría con isto todo sería o sector terciario, delimitado, eso certo, por esta línea de Red Natura, delimitado por aí. Por lo tanto, isto é unha corrección que lle vou pedir aos técnicos, que é certo que temos que facer, pero como vedes, antes chegaba hasta aquí, e agora isto é núcleo rural, e a partir de aquí xa é sector terciario. Nos quedamos no limbo aí no medio, a casa aí no medio, non sei que vai a ser. Esta? Sí. Queda ben nas mesmas condicións. Vos quedades nas mesmas condicións porque seguramente quedaredes fora do suelo terciario. Porque non lle vai interesar a ninguén ter que pagar. Que? Aquí hai máis allá? Aquí? Non máis aí. Esta, pois tamén será decisión en ese sentido. Porque, lóxicamente, para desarrollar este suelo, terían que compensar económicamente isto. Bueno, se é unha empresa grande, pois interesa. Por iso dicía antes, que as casas que están metidas dentro do SUES vai a ser decisión dos propietarios. Eu quero quedar fora, polo tanto, delimitas, eso abarata o coste do SUES, porque se eu... Pero é decisión do propietario ou decisión do se teñen un porcentaje todo do terreno? Non, do propietario. Aí é o propietario, que aí ten un dereito. Polo tanto, eso se falou e eso se... O dereito da casa... Claro, pero que ademais compensa, por qué? Porque os que queran desarrollar o suelo salen máis barato, porque senón van a ter que pagar a casa. E a casa é moito máis cara que un terreno. Económicamente. Ahora, se as persoas que están dentro... Ai, a mí me interesa, porque ao final... Imagínate que ve un Mercadona e diña, a mí quero lavar a casa por diante, non? Por exemplo, e compensa a lavar a casa, tela aí no medio que mantelas. Pero bueno, é decisión do propietario, non? Exactamente. Entonces, eu, sinceramente, entonces, como comprenderán, é un pouco complicado notificar un por un a todos os propietarios, porque incluso buscando no catastro hai moitos terrenos que non aparecen donos, ou hai moitos que están por indiviso. Entonces, seguramente para a semana, porque o luns temos unha, creo que é unha reunións con outros propietarios do outro suelo, non lles digo fecha, pero posiblemente o jueves da semana que ven, aínda que sea o altavoz vai anunciar reunión cos afectados dos SUETs da Graña. Por lo tanto, todos os que estén presentes, e vamos a ver se somos capaces de notificalos. Unha pregunta, a carretera que se mantén aí junto ao día, elimínanse as que reversan e as... Sí. Esa non é máis para cá o día. Espera, sí, está máis para cá. Espera que te enseño. Isto é o de Xomi... Aquí. Este. Elimínase este de aquí e elimínase o que estaba aquí. Recórdame que na última... Este. Non sei si... Este se mantén, se sacan os un e se elimina este e se elimina este. Este e este. Aí había unha proposta de varios propietarios de aquí de manter este vial. Eu aí é abrir un debate. Se os propietarios queren, se mete vial. O teñen que facer eles. A que se mantén os propietarios non... Porque aquí fixaron no último día que casi é todo un propietario que tiña leva. Sí, pero ao final creo que non é tanto así, porque é certo que ele había presentado unha alegación
e se trasladou un pouco o vial para salvar parte da parcela de tal xeito que lle quede edificable. Sí, en principio está de acordo. Aquí? Queda este de aquí, pero queda esto edificable. No, pero a parte de arriba. Ah, y aquí. O sea, en esa parte, claro. Donde da esta de aquí. Pero esta parcela é así. No, hai unha que chega de arriba a baixo. Bueno, varias que chegan de arriba a baixo. Bueno, pues non sei. Aquí, tal cual está dibuixado isto, a parcela... Espera, vamos a ampliar. Pero bueno, o propietario está... A ver, aquí, como vedes, hai unha parcela que vai así, que aquí lle queda edificable e aquí todo isto queda edificable. É certo que perde todo isto de aquí, pero queda edificable por aquí e queda edificable por aquí. E esta de aquí, que tamén protestaba, porque antes o vial iba máis por aquí, ao moverse queda edificable por aquí e queda edificable nunha esquiniña. Por lo tanto, as parcelas afectadas en algún metro sempre quedan edificables. Falábamos desa da grande, pero si non que se anulan, que estaban dentro da... As parcelas? Os camiños que se anulan da norma subsidiaria. Non. Estaban na norma subsidiaria. Estaban na norma subsidiaria. Este? Sí. Coño. O que había antes aí, ese está na norma subsidiaria. É que aí... É da norma subsidiaria do 96, non é do... Xa, vale, pero estaba metido dentro de un SUNC. No, na norma subsidiaria. Na norma subsidiaria, vale. Entonces, aí hai o debate, porque aí hubo propietarios que dicían que sí, outros que non. Non é que estea a favor do estrada, ni moito menos. Se na norma subsidiaria estaba exposto aí a abrir un camiño, os propietarios estaban, bueno, sentíanse beneficiados, se ahora retírase, eles teñen algo... Poderían, se están de acordo... Digamos, alegar, no, que non están de acordo en que se lle retire. Sí, vale, perfecto, pues se pon vial. Nos entendíamos con varias reunións que tuvemos, sábelo ben, e con varias reunións a maioría comentaban, había dudas, que sí, que no, mellor sacalo, total, a maioría de parcelas dan arriba e baixo, por lo tanto xa están edificables por isto, ou por isto, ou por isto. Entonces, bueno, ao final de 4.3 non podes facer edificios ni nada, son viviendas unifamiliares. Home, di ti que se abres un vial por aquí, lógicamente, se eu son o propietario desta parcela, me daría edificabilidade por aquí e por aquí. Ganamos moita edificabilidade, sí. Se estás disposto a cubrir o coste dese vial, é planteable. Mira, aí na Jaña podes ampliar unha dúda que temos aí, dos que enseñastes antes, unha manchiña verde que había para arriba. Unha manchiña verde. A ver, non me picaré se sabes. Sube... Que che parece que é? A casa dos de Pedre, sabes onde está, ao lado? Por aquí. Pois No, aí, ao está lado, máis para lá. Máis para cá. Máis para baixo, ainda máis a dereita. Donde pon Suedo, por aí, por andar. Por aquí? Esta de aquí. Sí. Espera, vamos a ver. Espera. Aquí. Esta. No. Aquí, máis para aquí, entrando xa na graña. Pero vos falades aquí abaixo. No, abaixo non está. Si, ese o camiño que baixa debe ser aí na curva, joder. O camiño que vello da Graña, ti baixas por aí, a curva aí, debe empezar a ver. Aquí nunha casa? No, pero para baixo. Esa é de Toni. Máis para baixo, aí. Ese terreno aí, esa. Esa debe ser, bueno, a casa está máis para baixo. Esa que señalas ahora. Esa debe ser a de Pedro. Xa é aquí, vale. Como queda esa zona aí? Esta zona, estes de aquí quedan con licencia directa, estes de aquí xa entran dentro deste suelo. Estes terrenos de aquí, vou a ver se son capaz de poñer... Ese o camiño que baixa para a Graña, desde ali. A ver, este é o camiño que estamos falando, non? E esta é a casa toda. Todos estes terrenos, todos estes, quedan con licencia directa. E cantos metros hai que ter aí para poder edificar? 350, 400, creo. 350, 400. Porque ahora, falo de memoria, creo que é un 4.3. Falo de memoria, pero andará por aí, 350. Os de aquí arriba, sí que entran dentro do suelo, pero estes que están en color naranxa verde, estes están de licencia directa.
vinculados a este vial de aquí. O vial para o norte está no SUE, mas por sur xa está en licencia directa. Había outro vial que se había antes por aquí, pero tamén se pechou non, se sacou a petición de todos os propietarios de aí, e aquí se marcaron, redefiniron as alineacións. Era o vial que iba a dar a vía, non? No, ese comunicaba internamente isto. Por aquí, non tiña que ver. O que da a vía, este de aquí. E hai outro. A pregunta que che quería facer antes, na proposta esa que tedes aí en Juan 23, os terrenos eses, os terrenos que dan arriba, deixades que, o sea, quedan afectados por... No, os que son con licencia directa, ahora ese... Estes. Quedarían afectados a parte de atrás igual dentro do... Ah, sí, claro. Quedaría parte nunha cousa e parte noutra. Exactamente. Uns licencia, pero a parte dos terrenos de aquí, dentro deste. Queríamos que veran vía da rotonda de... Esta? No, la de Arbia, la primera. La de Teniente Domínguez. Pues espera. Este es antes. Aquí. Sí. Vamos a ver si somos capaces de... Está aquí. Ay, concho. A ver. Si soy capaz de enseñar. Ahí. Esta rotonda, aquí se venía un vial, básicamente conectaría con la Escola Bella de Arbia, está aquí. Aquí xa hai un camiño vial. Esto amplía edificabilidad, antes no. Todo esto ahora queda ampliado de edificabilidad porque antes cortaba antes. Aquí antes quedaba dentro de un suelo industrial, queda fora. ¿Y cómo queda? Esto queda a monte. Como está ahora. A monte, aquí non se pode facer nada. Estes terrenos de aquí quedan fora. El vial que hay por ahí conecta con el nuevo, ¿sabes? Este. Sí, por ahí hacia abajo hay un vial actualmente. Sí, que conectaría máis ben por aquí, non? Sí. Porque esta é a Escola Bella, este de aquí. Exacto. Máis menos sí, máis menos conectaría, pero aquí sería máis ben de apertura directa este para ampliar... ¿Y cuál es el ancho de ese vial? Este. Sí. Pues a ver si son capaz de verlo. Me deixas que consulte... Que ahora aquí non vexo, creo que marca 10 metros, pero... Es que me fijé que en el plano superior, en el siguiente, el vial ese que ahora tiene 10 metros ahí, se reduce a muy pocos metros. Esto. En el siguiente plano, que está por la parte de encima. A la salida de arriba. Sí. Entonces, ¿qué sentido tiene hacer un vial de 10 metros ahí si después al final la salida se reduce tanto? Xa, vale, que pasa? A ver, estamos falando de sempre. Buscamos... De futuro, sí, vale. Son viales igual que no rural. 5 metros eixo do camino, son 10. 5 de un lado, 5 de outro, 10. E que despois temos un mogollón de problemas para accesos, ambulancias, coches de emerxencia, bombeiros e tal. Despois todos queremos poder aparcar o coche diante da casa, en un momento que entonces temos que facer viales mínimos. Un vial de 10 metros, pero sempre de nova apertura. Lógicamente o que vai a desarrollar os novos edificios ou novas viviendas, nova edificación vai ter que cumprir eso, os que xa están quedan así. Claro, mira, lo comento porque en nuestro caso el vial de 10 metros nos queda rasante con la fachada, con lo cual un pequeño espacio que tenemos por la parte de atrás para poder andar alrededor de la casa, según el plano, nos desaparecería. De ahí la pregunta. Bueno, desaparece... Vale, esto se puede ampliar, es que aquí ahora no puedo, pero... Desaparece relativamente siempre y cuando, claro, tú no hagas nada. A ver, esto de los viales, yo ya sé que... Vamos a ver. Esto dos viales é un problema, eu sei-lo claramente, non? Porque hai que marcar a alineación, se ahora mesmo eu teño construído e me levades isto. Ben, como digo sempre, nadie leva nada, porque non é que aquí isto se aproba e a maquinaria vai entrar e vai facer viales, non. A futuro. Evidentemente, pero si ahora mismo en la construcción y la parte de encima no está pegada, pues se puede mover. Pero está, pero hai muro. Quero dicir que na parte de atrás está muro, ao mellor que se pode desviar un pouco a alineación do vial para tal. Bueno, vale, eso podese valorar.
Eso son xa perfilar moi ben o ancho do vial para evitar o que xa pode estar consolidado e cargarlo respecto ao que vai a facer de novo, que lle estás dando unha edificabilidade que ahora non ten. Vale, estou de acordo. Estou de acordo. Para dejarlo, para que quede constancia, ¿cómo puedo hacer una reclamación de eso? Pásate pola oficina técnica. A semana que ven, martes, oficina técnica. Estou de acordo contigo políticamente, ahora, ao final o que dicen estos son os técnicos, pero é certo que se eu teño construído está consolidada xa unha línea, lóxicamente é máis normal cargarlle algo máis ao que vai facer de novo, que, por certo, ahora mismo pasa a ser edificable canto antes non era. Por lo tanto, o tes un beneficio, tes terreno, oye, carga contra ti, sí, estamos a falar de un metro, un algo. Se falamos de 10, vai dicir, quedo parado, non? Pero, bueno, ese perfilar tan fino, sí, me parece bo plantexamento. José, a ver, para facer unha pregunta. Por onde sale a carretera esa que vai a Juan 23? A que se vai a abrir? Esas redondas, onde son? Porque eu aquí non me sinto moi ben, pero bueno. Mira, digo, aquí, esta. Esa é na entrada mismo arriba. No. Onde está na casa do conde? Sale donde a terra do cura. A rotonda zona donde a terra do cura. Esta sale na terra do cura, na iglesia, na terra da iglesia. Na terra da iglesia, esta sale na terra da iglesia. E esa outra? E esta de aquí... Na costa, xusto onde está a costa. Donde está de Conde, donde estaba o viñedo dos Corbacho. Na Cachada. Cachada, que non me salía. O Conde Peroucho é un pouco máis para arriba. Onde ten a miña filla o terreno? Pero non lle toca, sí, pero aí sale porque vai a ter licencia directa. Pero vai a quedar nada, sí. Vai quedar edificable, porque se non recordo mal, era unha cousa por aquí. Bueno, eles non puderon vir hoxe, que explicarei eu pero bueno, por eso, en esa reunión vamos a falar moi ben de como queda eso. Pero estes de aquí sí que quedan con licencia directa, estes de aquí, no. E aí teñen un problema, sí. O reconozco. Home, a ver se tiño un solar na carretera, non vou dar para outro. Que follan para atrás, que fagan como a Teniente Domínguez, que fagan así. Acabou xa. Sí. Podesme poñer donde é a rotonda do puente da... Podes ampliar un pouquiño? A ver se me pregunta. Aí? Sí. Non sei se xa sabes exactamente isto de aquí de Bovelo. ¿No? Eso por lo que vexo aí, vamos a ver, ten unha parte de color verde, que significa que ten unha ordenanza, que non sei se sabes cal exactamente ou non, o que quer dicir esa ordenanza. Baixo máis 3. No, eso xa o vexo, non é igual que teña 0,60, un 50... Isto creo que sigue mantendo un 50. Un 50 que era o que xa tiña, porque as novas son 0,85, por eso se mantén. Porque hai licencias. E o resto que sigue hacia arriba, que significa esas rayas? Isto en principio estaba metido no SUM para desarrollar o vial, pero como ahora vamos a variar isto, aquí seguramente isto tamén hai que sacar. Por eso decía que o vial de antes isto ten que variar. ¿Sí? Pero eso que queda, que non se pode facer nada? En principio aquí pouco se pode desarrollar, sería solamente para abrir este vial, porque aquí non se establece ningún tipo de ordenanza. Por lo tanto quedaría a terreno. Aquí sí que se establece 2.1, que sería manzana exenta. Manzana cerrada. No, eso es, este. Vale, exento, quer dicir que se pode ubicar un edificio na alineación ou se pode ubicar no medio da parcela. Eso significa a ordenanza 2. A ordenanza 2 é que así como na ordenanza 2 ti tes que guardar a alineación e ir pegado un edificio a outro, na ordenanza 2 podes ubicar un bloque de edificio exento e, por exemplo, ter ventanas ás 4 fachadas, tendo terreno. E aquí sería baixo máis 3 nos dous ámbitos. Como aquí houve licencias xa concedidas e hai un dereito, se manteñen con edificabilidade de 1,5, porque ahora a nova edificabilidade que marca a nova lei é o 0,85, por lo tanto se reduce de forma importante. Aí, a partir de aí, isto hai que verlo como vai en base ao que abramos o vial da lá, porque a idea era que isto quedara polo menos así e non a desarrollar, porque ademais isto antes estaba metido no SUED, ahora quedou fora. Pero penso que quedaría con un SUED ou cada propietario, porque aí, como podes ver, son varios propietarios, cada un conservaría a súa propiedade
sin edificabilidade. Sin edificabilidade. Ou con unha moi básica, ou que sea. Pero que a máis a maioría xa están edificadas pola parte de aquí. Xa, pero hai unha que non que é que estou preguntando. Xa sei. A ver, estou falando de algo legal e algo básico. Sí, que podes desarrollar ou non, exactamente. Quedará así e quedará para jardín ou para... Si unha piscina ou... Exactamente. Que ademais aí había propostas de varios de uso hotelero, de uso para esas características. E o vial que de 10, 12, 16... Me pillas os viales de nova apertura, non sei se ten que ir a 16 metros, pero... Non, digo porque vexo bastante ancho, por eso. Sí, que ahora mismo hasta aquí non vexo, joder. Son de 16. 16? Son de nova apertura e os de nova apertura son de 16 metros. Os viales que se podían llegar ao ayuntamiento, que habría o ayuntamiento. Sí. Que deixaron, espero que na outra reunión que podrás aquí. Digamos, no momento que pidan licencia os propietarios que se encarga o coste do vial. Pagamos todos, pero cando ti tes, por exemplo, o vial... pasa igual na zona de Juan 23, ou na apertura de... O vial que estamos proxectando abrir, que conectaría as Bouzas con Castelao, vai non abrir o Concello, vai non pagar o Concello, temos os cartos, a cambio, estes terrenos terán licencia directa, teñen beneficio, pero lógicamente van a ter que pagar os seus metros de urbanización, saneamento, coste e tal. Claro, ao final o que hai que facer é un reparto de costes desto. Eso mismo tamén pasaría. Eso mismo no anterior. Con 23. A partir de aí, claro, hai que ver tamén como o Concello se obtén este suelo. Se o ten que pagar, lógicamente, aumenta o coste e isto habrá que pagarlo. Si se dá como cesión a cambio da obtención da licencia, lógicamente, ti si tens que edificar, tens que ter o saneamento, a auga e todo eso. Se o Concello, aproveitando que fai a obra, o acomete, a futuro, cando ti edifiques, lógicamente vas ter que costear a parte que che corresponde, porque era xa a tua obligación. O que facemos aí é adiantar, porque isto é unha salida estrutural do Concello, e, polo tanto, nos interesa, claro. Estrutural en sistema xeral. No, claro, pero cartos hai os que hai. Tampouco é moito. Vale. A última pregunta. Ante a lei, digamos, ese camiño das derrotas, o que cruza o que estaban falando, o su camarada, ante a lei, esa apertura de camiño ten algún poder, digamos, ten algo ganado? Non sei se pode exactamente. Se pode alegar algo sobre ese camiño? Se falou moito deso, dudo moito que se poda facer, pero, bueno, é a consulta que ahora vamos facer cos técnicos. Porque eu xa sei que todo querían que este vial quedara marcado, e por tanto que estes solares quedaran edificables, pero aí. O problema é que aí, como nas normas están en suelo rústico, saltar dun suelo rústico a un suelo urbano é complicadísimo. Tens que facelo a través dun desarrollo. Mínimo, ainda que sea, pero dun desarrollo. Non queda outra. Vas a falar de Teniente Domínguez ou xa isto, non? Teniente Domínguez, paso... Sí. Como queda a edificabilidade? A edificabilidade está ahora mismo tal cual está agora. Como está? Baixo máis 3, e a ver se sou capaz de ampliar aquí. Baixo máis 3, baixo máis 2, expor vivienda unifamiliar. De Ponte da Toxa. Do Ponte da Toxa, máis ou menos, hasta baixadas Reixadas, aquí é baixo máis 2. Aquí hai baixo máis 3, este tramo é baixo máis 3, isto é baixo máis 2, e isto de aquí enfrente todo é baixo máis 3. Todo isto é baixo máis 3. De aquí para aquí é baixo máis 2, de aquí para o Ponte da Touxa é baixo máis 3, e a partir da baixada das Besadas, tanto de un lado como a outro, que agora o poño, baixo máis 2. Pero, deixademe que lles poña hasta aquí, porque a partir de aí xa é vivienda unifamiliar, que é este. Hasta aquí sería baixo máis 2, hasta aquí, e de aquí vivienda unifamiliar, e de aquí tamén vivienda unifamiliar, igual que está ahora mismo nas normas. A alineación que antes... A alineación se reduce, antes estaba en 22 metros e ahora queda en 18. Toda a calle. Antes tiña diferentes alineacións, ahora queda todo na mesma alineación, porque de feito ademais xa está consolidada.
Son baixo e 2 plantas con bordillo ou baixo tudo? Baixo 2 e baixo coberta. E baixo coberta. Baixo 2 e baixo coberta. Baixo 3 e baixo coberta. A baixo coberta agora vai ser tamén habitante. Por lo tanto, é baixo máis 2, baixo coberta, baixo máis 3, baixo coberta. Iso para todo o pueblo. ¿Sí? Pois quedamos emplazados para seguir falando destes sués, vale? Gracias, boa noite.